Buenos días a todos y a todas, señoras y señores diputados, funcionarios, medios de comunicación, público que nos acompaña. Imos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de xuño do presente ano 2024, comenzando por o primeiro punto da orde do día, que é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do día 28 de maio de 2024. Alguna cuestión á acta? Non hai nada. Votamos. Votos. Hai alguén que non votou por aí? Falta algún diputado do Partido Popular? Alguén despistado había por aí, se votamos con máis rapidez. Votos emitidos 25, votos a favor 25, non hai votos en contra nin abstencións. Por lo tanto, queda aprobada por unanimidade a acta do pleno anterior. Pasamos ao segundo punto, que é a aprobación se procede da adhesión do Concello de Monforte de Lemos ao Tribunal Administrativo de Recursos Contractuais da Deputación de Lugo. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don Armando Castoso Alvariño e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Muchas gracias, señor secretario. ¿Alguna intervención? Sí, señora Mejide. Bueno, ao final acabamos vendo o que decíamos en de primeiro minuto, que isto tiña máis de chiringuito que de unha manobra política con sentido ou de un órgano funcional e que realmente dé resposta aos problemas desta Diputación. Dixemos que non en repetidas ocasiones, dixemos que non a súa creación, dixemos que non a súa posta en marcha, dixemos que non, se non recorda mal, en 3 ocasións a este tribunal porque dubidábamos moito das súas ventaxas. De feito, existe o TACGAL, que funciona a nivel galego, que ten un funcionamento realmente bon, como vostedes ben saben, creado fai varios anos, un presidente e 2 vocais, 300 casos anuais que se resolven, cun prazo medio de 14 días e que, ademais, só termina no xulgado 6,8% das resolucións, co cual ten un bo porcentaxe, ten unha boa aceptación. E, efectivamente, isto sonaba máis a capricho político, como dixemos dende o primeiro momento. Non sei se por capricho político ou outros motivos que descoñecemos, pero a realidade é que case hasta prefiro non saber cales son os motivos. Pero a realidade é que dixemos que era para colocar a persoas cercanas ou vinculadas a este goberno e non nos equivocamos. Non nos equivocamos en ninguna das afirmacións que fixemos durante estes últimos meses. Duplicaron as funcións dun tribunal que xa existía, pero que creían ou que querían crear un mesmo. Colocaron a xente que quixeron, sen ningún tipo de publicidade, de forma totalmente opaca, incluso incumplindo o propio regulamento que vostedes aprobaron. De feito, no artigo 4, fálase de que iba a estar composto por funcionarios de carreira, do grupo A1 con titulación en Dereito que tivesen ou 15 anos ou 10 anos de experiencia en Dereito Administrativo, pois ningún deles cumple, porque hai algún que non é funcionario e outros, ningún dos 3, teñen especial experiencia en Dereito Administrativo nin especializados, como digo, en materia contractual nas administracións. Si é certo que son xente reputada e sobradamente coñecida nesta provincia, pero non especializados nesta materia. Incluso falaban de que podían compatibilizar a súa función co seu traballo de funcionarios noutras administracións. Estamos vendo que non só o compatibilizan con outras administracións, sino tamén coa empresa privada, co cual chámonos moito a atención que incumplan as súas propias bases que vostedes mesmos aprobaron. Eu creo que crearon este tribunal probablemente, e hoxe vémolo aquí, porque o alcalde de Monforte, tamén presidente desta corporación, quería un tribunal para levar ali todas as súas contratacións, eses flecos, eses problemillas, esas cousiñas que poden surgir na contratación administrativa e cerrar o círculo. E digo cerrar o círculo porque, como ben saben, nomearon de xefa de servicio de contratación nesta deputación a que foi extenente da alcaldesa, extenente da alcalde, perdón,
do Concello de Lugo, casualmente socialista, casualmente interina, casualmente con menos experiencia ou menos antigüedade na Diputación que os compañeiros que si son funcionarios e si levan anos, moitos máis anos nesta corporación. Non quero ser mal pensado, pero probablemente teña algo que ver o seu pasado político. Non vou a citar ni siquiera esa vinculación, ou, bueno, despois falaremos o mellor desto noutro momento. As cousas, o círculo seguiron pechando coa creación deste tribunal, co nomeamento dos mesmos, e agora terminan de pechalo aderindo o Concello de Monforte a este tribunal. Para qué? Pois moi probablemente para ter un tribunal que cerre ese círculo, que faga esos informes ou resolucións, non sei se a medida, non vou a decir que a medida, pero si da talla, dunha talla que lle sente ben o equipo de goberno de turno. A Diputación, o Concello de Monforte, e como dicen nos rellenos dos círculos, como me sabe, cando se fan a final de ano, e a que veña. E a que veña, que seguramente sean máis alcaldes do Partido Socialista que queiran pechar ese círculo, pois, según están facendo esa rede de funcionarios afíns, esa rede de contratación e este círculo totalmente pechado de contratación con persoas de estreita confianza. Para qué? Pois para resolver esas cousiñas que lle poden surgir o equipo de goberno da Diputación e os distintos gobernos socialistas e nacionalistas ao longo da provincia de Lugo. Agardo non ter que despertarnos moitas veces máis con titulares como do Progreso de hoxe, con exconcelleiros que declaran e aceptan condenas desde a cárcel, exconcelleiros do Partido Socialista, por certo. Moitas gracias. O Benegán renuncia ao primeiro turno, polo que me dice o seu presidente, vicepresidente neste caso, pero do grupo, e, por tanto, polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Rivera. Si, non sei se o voceiro do Partido Popular desayunou moi forte ou lle sentou mal o desayuno, non teño claro. Pero mire, señora Meijide, fronte ao relato, como lle digo sempre, o dato, e fronte á normalización da mentira a que nos ten acostumados, vamos lle dar datos e realidades, porque o que vostede pinta non ten nada que ver ca verdadeira realidade do que este tribunal. E o apartado 4 do artigo 46 da Lei de Contratos do Sector Público, iso é lei, debería de vostede sabelo e non omitilo, permite ás diputacións provinciais e aos concellos de gran tamaño pois establecer e desenvolver órganos especializados e independentes para resolver recursos contractuais. Iso significa que temos o dereito, non obriga, pero si o dereito, co cal estamos exercendo un dereito. Que a vostede lle moleste ou non lle guste pode ser outra cousa, pero iso é lei, e legalmente o podemos facer. Do mesmo xeito que aqueles concellos que se queiran adherir libremente o poden facer. Despois, esa política do sinalamento na que entra o señor Meijide, eu xa lle dixen que non vou entrar. Pero mire para a esquerda ou mire para atrás e pregúntelle a algún dos seus alcaldes, e se quere empezamos a señalar todos, se quere empezamos a señalar todos. Porque a min non me gusta, a min recórdame a tempos pretéritos de outra época. Non sei a vostede, ao mellor non leu moito sobre iso, pero decía un escritor satírico irlandés, Jonathan Swift, que a normalización da mentira é o peor veneno da democracia. E vostedes están nesa dinámica. Dalles igual o que dicen, vostede vai a peito descuberto e dalle igual o que diga. Porque, señora Meijide, hai que ser moi ousado, eu vostede non sei cal é o seu currículum, para poñer en entredito a especialización, a competencia e a traxectoria dos 3 membros do Tribunal Especial en materia de contratación da Deputación de Lugo. Home, que estuvera Pablo Rivera nese tribunal, pois mira, xa por non meterme con vostede, pois podería ser un chiringuito. Pero decir que un tribunal presidido por María Emilia Casas, primeira muller presidenta do Tribunal Constitucional en España, primeira muller directora dunha cátedra de Dereito Laboral en España, un referente do feminismo neste país, cunha dilatada traxectoria académica, administrativa, competencial, me parece vergonzoso que se atreva a facer eso. Que se meta con Edgar Clos, presidenta da Audiencia Provincial de Lugo durante moitos anos, magistrado durante gran parte da súa vida,
pois me parece tamén indignante. E que se meta co decano do Colexio de Abogados, don Félix Mondelo, unha persoa que, aparte, non é sospeitosa da súa imparcialidade, do seu bo facer e do seu criterio durante máis de 40 anos en exercicio de abogacía, me parece que vostede queda á altura do betún, señor Ameijide. Despois, é unha pena que vostede, cando invitan, vaya solo a donde lle interese. Prefiere ir ver o Duque que ir ver a Constitución do Tribunal en especial en materia de contratación, porque ali escoitaría de algún dos ponentes as críticas cara o que vostede, as acusacións que vostede esborteu de chiringuito, non de chiringuito nada. Xa lle gustaría ao TACGAL ter representantes desa renombre, desa trayectoria e desa autoridade, que, por certo, se nombran exactamente igual, os nomean exactamente igual que os nomea aquí o señor presidente. Así que me parece moi ousado. E remato dicíndolle que eso tamén omite, despois dun profundo estudo e de unha amenaza, me consta que de criterios contradictorios entre os propios técnicos da Xunta e bastantes presións de algún non sei quen da Xunta, vostede saberá, se decide recurrir este tribunal fronte ao xulgado. A Xunta de Galicia decide recurrir a constitución deste tribunal fronte ao xulgado. Co cal, este fin de semana, deu-me así por pensar, e digo despois desa parafernalia que diu vostede, e non será, señora Meijide, que en lugar do que vostede está dicindo, se lle pode dar unha ferramenta aos concellos esta institución para que emita resolucións xustas, transparentes e competentes que ao mellor son contrarias aos intereses do Partido Popular e non aos intereses dos veciños. Eu, sinceramente, prefiero que sean sempre beneficiantes os intereses dos veciños e veciñas desta provincia que os seus intereses particulares do Partido Popular. O mellor, o seu chiringuito acabouse, señora Meijide. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Segundo turno. Hai un refrán, non o tome polo literal, pero sí no fondo. Piensa el ladrón que todos son de su condición. E con eso último que acaba de decir, pois esas acusacións evidentemente será que entende que todos somos iguales e eu e ningún dos que estamos nesta bancada somos iguales a vostede, señor Rivera. Gracias a Dios, ou gracias a quen sexa, non somos para nada iguais e, como digo, o gallá non teñamos que despertarnos con outra portada do Progreso cun concelleiro do Partido Socialista aceptando máis anos de cárcere e unha maior condena dende a propia cárcel. Isto é a política de xestión do Partido Socialista nos últimos anos na cidade de Lugo e, por desgracia, tamén cos seus ramalazos en administracións diversas. Dende o Ministerio, hacia abaixo, podemos seguir ata onde queira. Miren, non son eu o que diga o que puxo o regulamento de funcionamento. De feito, nos votamos en contra. E vostedes aprobaron. O regulamento de funcionamento deste tribunal precisamente di no seu artigo 4 como teñen que ser nomeados os membros. E di, literalmente, a designación do presidente realizarase entre funcionarios de carreira do Grupo A1. O mismo dice dos vocais. Entre funcionarios de carreira do Grupo A1. Con titulación en Dereito que desempeñen a súa actividade profesional por tempo superior a 10 ou 15 anos en función do cargo e especializados na rama de Dereito Administrativo. Acaba de ler un currículum e acaba de decir que estaban especializados, unha desas personas, en Dereito Laboral. Pero que vostede mismo recoñece o que acabo de dicir eu. Son personas de reconocido prestixio nas súas profesións. Son dos mellores nas súas profesións, pero non en Dereito Administrativo. E isto é o que decimos. Pero fagan outras reglas que as aprobaron vostedes, simplemente cambien o regulamento. Cambien o regulamento para ser coherentes. E nomen a quen queiran, pero polo menos con coherencia. Xa de facelo, fágano ben. Simplemente eso. É o único que lle decimos. Miren, fixen varias preguntas hai uns meses nesta mesma silla. Para que queren este órgano? Cantas veces iban a ter que utilizalo? Por exemplo, a Diputación só recurriu en 2 anos, en 6 ocasións, en media dúcia de ocasións ao TACGAL. Só tivo que ocurrir. Miren a necesidade primordial deste tribunal. Por que queren duplicar funcións? Sobre os nosos cartos na Diputación. A quen querían colocar? Todas estas respostas xa as temos. O que querían era pechar o círculo da contratación desde a xefa de servicio de contratación interina, exconcelleira do PSOE, excompañeira do que hoxe sale na portada do Progreso, precisamente condenado por corrupción, e
agora queren cerrar ese círculo de contratación para solucionar todas as cousiñas, todos os flecos que vayan surdindo en materia de contratación, dende que se inicia ata que se termina, dende a xefa de servicio ata o tribunal que vai a xulgar despois os posibles problemas que poda haber polo medio. E todo isto fano de forma opaca e solapando funcións de outros tribunales. Moitas gracias, presidente. Señor Rivera, segundo turno. Moito lle gusta o fango o señor Ameijide. Se faltara pelo confundido con tellado, pero bueno, ainda afortunadamente ten máis pelo que tellado. Non sei o nivel, gracias a Dios, señor Ameijide, que somos moi diferentes. E vostede non fixo ningún tipo de mención a como realmente funciona este órgano de xestión, transparente, por a súa propia naturaleza, recollido na Lei de Contratos do Sector Público, un tribunal perfectamente definido e clarificado con profesionais de altísimo nivel. O que é moi lamentable é que a Xunta de Galicia na que goberna o Partido Popular e vostede, sendo concelleiro no Concello de Lugo, siga esa estrategia de poñer paus da roda a todos os avances que pretende se facer nesta provincia. Avances que todos sabemos como son. Este é un avance para axilizar, para ter unha ferramenta e un instrumento máis resolutivo, transparente, e non o servicio dos intereses do Partido Popular, como eu lle decía. É moi osado por a súa parte, e creo que irrespetuoso incluso, o señalamento que está facendo, o cuestionamento que está facendo estes profesionais. Insisto, unha pena que non viñera a presentación de a posta en marcha do Tarlú, porque aí seguro que aprendería algo de xente moi cualificada e que lle explicarían o porqué e o sentido que ten este tribunal, e sobre todo porque, insisto, creo que é bastante claro a súa capacidade para resolver conflictos en aqueles concellos desta provincia que así o desexen. Dito isto, volvo a reincidir. Lamento profundamente que a Xunta recurra, creo que houve certo debate porque non o vían claro, porque é un dereito, ou igual que está pasando noutras diputacións de España, xa o dixemos, e polo tanto os dereitos están para exercerlos. Non é obligatorio, pero estamos exercendo. E neso temos toda a tranquilidade do mundo. No tema do enfangamento no que entra vostede, non lle vou entrar. A verdade é que, por moito que enfangue, vostede siga aí. Siga aí, despois de cantos anos leva concelleiro? 15, 12, pois siga aí, e cada vez máis atrás. O sea, que teña cuidado, porque ao mellor a próxima vez pois xa nin está aí para poder criticar. O sea, que eu creo que a estrategia do Fanco non é positiva. Se ao mellor se sumaran a estas iniciativas, que son boas para a provincia, que son boas para o conxunto dos veciños e veciñas, tal vez, ao mellor, en vez de estar aí, estaban aquí. Por min sigan así moito tempo, insultando, faltando respeto, sinalando, porque a xente a vostedes non nos quere, porque os poñen aí sempre na oposición, durante moitos anos. Dende o ano 2007 vostedes están na oposición, ano tras ano. É verdade, é un dato científico, siguen aí. E por aí xa vin pasar a Elena Candia, vin pasar a Barreiro, vin pasar a Castiñeira, e siguen aí, dende o ano 2007. Entón será que en lugar de criticar, ao mellor se teñen que sumar a iniciativas positivas como é a deste tribunal. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Pois, rematado o debate, sometemos esta adhesión a votación. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda, por lo tanto, aprobada a adhesión. O Tribunal... Perdón? Abstencións, perdón, sí. 13 a favor, non hai votos en contra, 12 abstencións. Queda aprobado, como digo. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto 3, a adhesión específica desta Diputación Provincial ao Acordo Marco 21/2023, suministro de combustibles en estacións de servicio da Dirección General de Racionalización e Centralización da Contratación. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don Armando Castós Alvariño e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Gracias. Alguna intervención? Non hai intervencións, por lo tanto, sometemos a votación. Votamos.
A ver, se é posible, porque non vamos ter que poñer un tempo para votar, como hai no Congreso, por exemplo, ou no Parlamento, fin. Que, perdón? Que falta? Se levanta o cajote. Bueno, moi ben, non pasa nada. Pero digo que os que estén presentes na sala teñen que votar máis rápido. Se non vamos a poñer un tempo que automáticamente queda sin votar aquela persoa que non vote. Votos emitidos 24, a favor 12, non hai abstencións, en contra 12, temos que repetir a votación. Non, que son abstencións. Pues sí, é un error meu, sí, abstencións, sí, abstencións. Por tanto, queda aprobado, sí. Non sei por que me dá a intención de que vostedes querían votar en contra. Non sei por qué. Bueno, pasamos ao punto cuarto, que é proposta relativa á cualificación xurídica como parcela sobrante de terreo sito no Concello de Barreiros. Dictamen da Comisión. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don Armando Castós Alvariño e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Alguna intervención? Non hai? Bueno, pues sometemos entonces a votación. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 25, non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 5, que é proposta de acordo do Pleno sobre a aprobación de emenda de erro material na relación de subsanacións de subvencións nominativas do Orzamento Xeral de 2024. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Economía, Recadación, Facenda Especial de Contas, por unanimidade, acorda informar favorablemente a proposta presentada e propoñer a pleno a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Alguna intervención? Pois sometemos todos tamén a votación. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 25, non hai votos en contra nin abstencións, tamén queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 6, que é proposta de Goberno en apoio aos afectados polo proxecto de execución de liña de alta tensión nos concellos de Becerreá, Baralla, Láncara, Sarria, Paradela, Saviñao e Chantada. Dictamen da Comisión. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don Armando Castós Alvariño e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra don Pablo Rivera. Moi bo día de novo. Benvidos tamén a todos os membros hoxe que nos acompañan, afectados por esta liña de alta tensión. E comezo esta moción facendo mención a unha célebre frase de Castelao que dicía que vale máis unha terra con árbores nos montes que un Estado con ouro nos bancos. Non? É boa verdade, no caso de Galicia, máis que o ouro nos bancos, pois está no poder de algunhas empresas eólicas, eléctricas e demais, non? Pero, bueno, eso é o de menos, non? Hoxe vamos a falar aquí dunha causa xusta e dende o Goberno pois traemos esta proposta a que esperamos que tamén lle tendemos a man a que se sume o Partido Popular, porque a historia desta proposta de Goberno parte de que o 25 de abril do ano 24 no DOGA se publica o acordo polo que se sometía a información pública a solicitude de autorización administrativa previa, a declaración de utilidade pública, co que elo supón, é dicir, unha necesidade de urxente ocupación que iso implica, a autorización administrativa de construción e o estudio de impacto ambiental do proxecto de construción dunha liña de alta tensión que afecta a un total de 7 concellos, Becerreá, Baralla, Láncara, Sarria, Paradela, Saviñao e Chantada, o que supón 1.719 propiedades que están afectadas. Segundo a información da que dispoñemos e que así nos trasladou tamén membros da plataforma e afectados, o trazado pode resultar especialmente perxudicial para
por atravesar ou ir moi próximo a certas vivendas, a certos núcleos rurais, a espacios protegidos, a reservas da biosfera, incluso a masas arbóreas de especies autóctonas centenarias. Esta situación preocupa especialmente a proximidade ás explotacións e ás casas, unha grande preocupación entre a veciñanza, até o punto de que algúns concellos, como Sarria, Baralla Láncara, presentaron as súas pertinentes alegacións, como moi ben saberán. Polo tanto, sen ánimo de polemizar, senón co obxectivo de sumarnos a eses plantexamentos dos veciños e veciñas dos concellos que se ven afectados, plantexamos nesta proposta de goberno, partindo do cumprimento estricto da lei, que se busquen posibles alternativas para buscar un mellor trazado desa liña de alta tensión, realizar un estudio de impacto ambiental máis exhaustivo e establecer canles, mecanismos de participación a prol dos veciños, donde se establezan prezos xustos para a implantación desa liña de alta tensión, así como, ao mesmo tempo, se lexisle a prol de mecanismos de participación social, que non se espole o territorio e que se contribúa a fixar poboación e reforzar, de algunha maneira, que os investimentos queden no propio territorio. Este é un obxectivo desta proposta de goberno, insisto, creo que é unha causa xusta, creo que en algúns casos hai alternativas viables e que se poden levar á práctica. Iso é o que pedimos dende o goberno, facer nosas tamén un pouco esa preocupación dos veciños e veciñas destos concellos e, na medida do posible, acadar o obxectivo de sumarnos ás súas reivindicacións que, insisto, son xustas, en moitos casos necesarias, en outros incluso legalmente de obrigado cumprimento. Nada máis nesta primeira intervención. Gracias. Gracias, señor Rivera. Por o grupo do BNG, tengo a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Moi bo día, señoras deputadas, señores deputados e membros tamén das plataformas e afectados que están hoxe aquí, e ademais demostrando que é un pleno público e que se pode vir aos plenos respetando as normativas de calquer pleno público. Por lo tanto, para aqueles que din que impedimos a entrada, o que se pode entrar con toda a normalidade, como en todos os plenos, é cumplindo a normativa de convivencia que hai en calquer pleno. Por lo tanto, ben, esta línea de alta que estamos a falar hoxe, a verdade é que ten moi preocupada a moitas persoas. É verdade que o señor Rivera poñía que isto comenzara ca publicación desta línea, pero voume retraer un pouco máis atrás e a verdade que estas agresións ao territorio e a xente que vive nelas comenzaron no 2017 ca aprobación da Lei de Depredación, chamada así porque o que facía era poñer a alfombra vermella para calquer empresa que quixera facer un proxecto desta magnitude, simplificando, que chamarlle simplificar en a forma amable de facilitarlle que fagan os proxectos a súa maneira e conveniencia. Claro, e cando se fai un proxecto así, temos un trazado onde os tramos aéreos non están deseñados polo principio de menor afección, tanto a propiedade privada como o medio ambiente, e moitos tramos da línea de alta tensión transcorren próximas a edificacións privadas, incluso vivendas, sin que se mida de xeito preciso a afección que este feito terá sobre as persoas que habitan. É dicir, hai líneas que están prácticamente pegadas a núcleos, pero non só a núcleos, senón a casas. Eu creo que non hai que ser un gran experto, simplemente ter pasado algunha vez por debaixo dunha línea de alta para ver solamente o ruido que suporía vivir pegado a eso, que nin siquiera é das afeccións máis graves. Tamén hai moitos estudios que dicen que poñen en perigo a saúde das persoas, pero é máis alá. Tamén o que fai é que un terreno que tiña un valor, ben por que se pudera edificar ou ben porque sexa parte dunha explotación, como se dá en moitos casos, perdería todo o valor futuro que tería ese terreo. Tampouco se recolle no estudo de impacto ambiental as afeccións sobre as augas superficiais ni sobre as numerosas captacións de auga para o consumo
que atravesa, obviando a trascendencia que pode ter para as persoas e negocios locais unha incidencia directa no aprovisionamento de auga. O estudo de impacto ambiental reconoce a afección de especies de avifauna protegida sen que se deseñen medidas de mitigación que a corrixan. Especies protegidas como o morcego de ferradura con protección vixente non son tratadas coa debida sensibilidade dentro das medidas correctoras. O estudo ven a dicir que os pon en risco, pero que xa buscarán outro sitio onde ir. Sona así moi burdo, pero basicamente é o que di o estudo de impacto ambiental. O inventario de bens culturais afectados non se corresponde coa realidade, faltando no mesmo numerosos elementos a protexer. A relación de bens e dereitos afectados contén numerosos erros con respecto ás propiedades dos terreos, faltan identificacións correctas sobre os predios afectados. Isto que fai é que se non se identifican ben os propietarios, pois pode haber moitos que lle xenere desprotección, porque se non saen no listado como propietarios, o mellor non exercen o seu dereito de facer alegacións porque non están correctamente ben notificados. Os predios afectados son máis de 1.719 fincas, o sea, que é un traballo que, como a empresa o fixo ás presas, pois, con moitos erros. Polo tanto, nos o que pedimos e levamos pedindo con iniciativas que estamos a facer no Parlamento Galego, reunións con os afectados, é que impere o sentido común. E o sentido común non é pasar unha línea de alta por o medio das casas. Eso non é o sentido común. Eu creo que calquera que mire o trazado deste proxecto só se pode entender que está dibuixado a conveniencia e interés económico da empresa, pero en contra de calquera do máis mínimo sentido común e da defensa das persoas que viven no noso territorio. Por lo tanto, nos traemos esta iniciativa para que se volva ao sentido común e non se lle falla un dano irreparable a moitas persoas afectadas por esta línea de alta. Muchas gracias, don Efrén. E agora, polo Grupo Popular, doña Carmen José. A todas, saudar tamén a algúns dos afectados que vexo por esta liña, que vexo que nos acompañan neste pleno. Decía o señor Rivera que esperaba que nos sumásemos, pois, home, é difícil non sumarse a unha moción que non é por nada, pero que sacando dous párrafos que se cambiaron, redactei eu mesma para levar toda a oposición xunta en Sarria, porque esta foi a moción que levamos toda a oposición de común acordo en Sarria e, como digo, redactei eu mesma. Se ben é certo que se cambiou algunha frase, polo tanto xa adianto que o noso voto vai a ser a favor. Este problema que entendemos e compartimos que xera un perxuízo a moitos veciños de distintos núcleos que se ven afectados por unha liña que pasa preto das súas vivendas. Hai que recordar tamén que as condicións de distancias que deben cumprir estas liñas están reguladas pola normativa estatal, concretamente polo Real Decreto 223 de 2008, de 15 de febreiro, que se aprobou, como xa digo, no ano 2008, que é o que regula as distancias coas vivendas e as garantías de seguridade. Pero, xa digo, eu creo que aquí compartiremos todos, polo que vexo, ese mesmo propósito. Todos, eu creo que nos reunimos con diferentes afectados de diferentes áreas, eu no meu caso, concretamente do municipio de Sarria, e compartimos esa preocupación de que efectivamente sería perfecto, e eu creo que é o que temos que intentar, pois que a empresa valore trazados alternativos que xeren menos perxuízo e que permitan que non se afecte dunha maneira tan significativa aos núcleos polo que pasa. Esta é unha proposta non da Xunta de Galicia, é unha proposta dunha empresa privada que fai un trazado que estivo sometido a información pública, rematou o 11 de xuño o prazo para as alegacións nas que efectivamente se poñerían, me consta que se puxeron de manifesto todos eses erros, todas esas faltas de previsión que posiblemente estén presentes nesa proposta e que, polo tanto, agora está en prazo de resolverse esas alegacións para que o trazado se adecúe, como pide esta moción, que se adecúe á legalidade
é que se observe o estrito cumprimento da normativa. Polo tanto, pola nosa parte, todo o apoio, somos conscientes porque eu mesma percorrín e percorro habitualmente núcleos polos que pasa esta liña e vexo que efectivamente se poderían valorar por parte da empresa trazados alternativos para non prexudicar. Por iso digo, neste momento está en trámite de resolución as distintas alegacións e esperamos e apoiamos, eu estou convencida de que vai facerse ese estudo escrupuloso de todas as alegacións para que se vele polo estrito cumprimento da normativa. Eu xa digo, moi breve, eu creo que estaremos todos de acordo en que hai que, lóxicamente, a enerxía ten que pasar, temos que poder xerar enerxía para dotar as empresas tamén desa enerxía económica, pero ten que conciliarse esas dous intereses. Por un lado, a necesidade de contar con alternativas, además, enerxías verdes, porque son enerxías eólicas, pero, ao mesmo tempo, que esas enerxías non perxudiquen e non alteren a forma de vida e a propia, xa non seguridade, que tamén, senón o propio desenvolvemento dos núcleos polos que pasa. Por iso, xa non me estendo máis, porque este tema xa foi tratado en diferentes plenos, nos que por parte dos respectivos grupos municipais do Partido Popular se apoiou, como foi o caso de Sarria ou o caso de Baralla, así que, polo tanto, todo o noso apoio ás pretensións dos veciños que están afectados por esta liña e, por suposto, o noso voto a esta moción que, como xa digo, me resulta especialmente familiar na súa redacción. Moitas gracias. Señor Rivera, segundo turno. Bueno, hoxe que vai deixar orfo o Grupo Provincial do Partido Popular e parafraseando o señor Ameijide, gracias a Dios que non todos somos iguales nesta bancada como esa, nin llevou a quitar méritos, nin llevou a criticar nada do que vostede escribiu, porque se trata de ir todos na mesma dirección. En este caso, pois eu creo que está claro, non? Hai veciños que están afectados, parece que todos coincidimos, eu non son técnico, entonces, bueno, parece ser que incluso os propios técnicos coinciden que hai posibilidades de variar o trazado puntualmente, e eu sí me gustaría engadir que, efectivamente, esa regulación estatal, esa normativa estatal no referente á saúde pública, sobre todo por contaminación electromagnética, claro que está aí, pero tamén se lle comunicou á Xunta de Galicia. Iso foi perfectamente comunicado, sabe que ten que cumplir con esa normativa, e tamén me gustaría engadir que se teñan en conta pois un criterio que creo que é importante, porque respetar o impacto no Camiño de Santiago me parece fundamental, por eso se aposta para eliminar esa situación, esa barreira, o soterramento das liñas, pero creo que os veciños e veciñas con casas preto que afectan a núcleos rurais, pois teñen o mesmo dereito que o propio Camiño de Santiago. Entón, eu creo que é importante, inda que sabemos que os costes son elevados, eu creo que empresas dese tamaño como Enel Green Power, pois lle vai dar un pouco exactamente igual soterrar o que non soterrar certos tramos desa liña. Entón, eu me reivindico a preservar o Camiño de Santiago, pero tamén me sumo a que ese soterramento se xeralice naqueles puntos onde poda ser especialmente perxudicial para explotacións agrogandeiras, como dixen, para núcleos rurais, vivendas e demais. E, polo tanto, insistimos no mismo, que se cumpra a lei, porque a lei hai que cumprila estrictamente, son partidario deso, pero, evidentemente, como non pode ser de outra maneira, creo que se pode aproveitar neste momento para facer un estudio de impacto ambiental máis exhaustivo e, ao mellor, establecer esos mecanismos que moitas veces sabemos que os propios veciños e veciñas están moi desprotegidos na negociación con estas grandes empresas que, ao final, expolian de alguna maneira o territorio
territorio e non reverten gran parte dos beneficios que recollen non da súa explotación desos recursos naturais que ao final son recursos de todos e de todas. Isto é o que temos que dicir nesta moción e o que nos plantexamos dende non é unha moción, a proposta de goberno e polo tanto me alegro de que o Partido Popular neste caso tamén a súa voceira este de acordo en levála a cabo. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Don Efrén, segundo turno. Ben, sí, eu congratúlome de que todos vayamos a votar a favor desta iniciativa, pero, como decía, estes lodos veñen dos polvos da Lei de 2017 de depredación. Por qué? Porque simplificaron hasta tal punto a tramitación de proxectos tan importantes e con afectación tan grande que poñen en mãos da empresa a responsabilidade de decidir se o proxecto afecta ou non afecta. Non é a primeira vez que sucede, pero con un estudio de impacto ambiental tan cutre como cae neste proxecto. Por aí falaba o señor Rivera de que soterran a liña en algúns tramos para protexer o Camiño de Santiago, é certo, pero tamén é certo que dende outros puntos do Camiño de Santiago que figuran no estudio, fan unha foto e un fotomontaxe, unha foto real e un fotomontaxe do impacto visual que farían no Camiño de Santiago, e o que fan é difuminar as torres de alta co mismo cor que as nubes para que parezca que non tería ningún impacto sobre o Camiño de Santiago, e vai no ter tamén. A mí preocupame máis outros, como decía, porque afecta claramente a vivendas e a persoas que viven ali e a máis, a núcleos que levan ali desde que existe a civilización. Por lo tanto, é un proxecto completamente falto de consenso coa población, con a lei que lle lo permite, e falto de sentido común. Por lo tanto, o que se pide aquí é que se volva a unha negociación, que se faga un trazado mellor a lei onde se permita e onde non, como mal menor, pois polo menos que se soterre a liña e non se faga con criterio economicista para beneficiar a unha empresa, senón que se protexa a xentes que viven no territorio destes concellos. Por lo tanto, eu creo que é un tema moi serio e que hai que estar unidos e facer toda a forza para que non se lles permita cometer este atropelo contra todas as persoas afectadas. Muchas gracias, don Efrén. Segundo turno, doña Carmen. Sí, nada, moi brevemente. A lei da que habla o señor Castro Caloto realmente é unha simplificación dos plazos, pero donde realmente eu entendo que hai que actuar. Neste caso, o que están pedindo os veciños é máis distancia e máis seguridade. E iso se determina e ben determinado por unha norma do ano 2008, unha normativa estatal, cousa distinta que é a simplificación dos plazos. Pero, eu xa digo, aquí o obxectivo que temos todos non é entrar agora mesmo nun debate político, porque o interese que está aquí en esta moción é intentar que estes veciños vexan protexida as súas vivendas, a súa seguridade, a súa situación e os núcleos dos nosos municipios afectados por esta liña. Polo tanto, se hai erros no proxecto, insisto, no proxecto da empresa, non no proxecto da Xunta, pois nós mesmos, eu mesma en distintas reunións cos veciños, pedimos aos veciños que puxesen de manifesto nas súas alegacións todos estes erros e todas estas alegacións para que poidan ser tidas en conta por parte da Xunta de Galicia e que se poidan resolver. E se algo está mal nese proxecto, insisto, que presenta a empresa, é agora o momento de que efectivamente se constate se cumple ou non a normativa e exixir o cumprimento estrito da normativa, que é tamén o que se pide nesta proposta, e que xa digo, coincidimos plenamente, estamos totalmente de acordo e, en ese sentido, reitero a nosa predisposición, como hubo dende o primeiro momento de cara a todos os veciños afectados, e o noso apoio e comprensión ás situacións que pode xerar e a preocupación que está xerando esta liña. Muchas gracias. Turno de peche, señor Rivera.
Pois nada, por unha vez que vai haber unanimidade, saboreémolo, non? E, sobre todo, felicitemos os veciños, que son os grandes beneficiarios de que unha nova administración como a Deputación de Lugo se sume unanimemente a esta proposta de goberno. Moitas gracias. Moitas gracias. Sometemos a votación esta proposta. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 25, non hai en contra nin abstencións, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando á Xunta de Galicia medidas para axilizar as obras da autovía AG22 Lugo-Monforte. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don Armando Castós Alvariño e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Don Pablo. Sí, bueno, pois esta moción que traemos outra vez aquí ao Pleno, xa trouxemos o 26 de marzo, se non recordo mal, e tiña pois un carácter pois eminentemente reivindicativo. E, bueno, considero que funcionou, porque non sei se tuvo algo que ver ou non, supoño que sí. O 5 de maio, pois o propio presidente da Xunta, recén tomado posesión, pois acude ao páramo para, bueno, poñer en práctica o que eu xa bauticei como a política dos anaquiños. Sin ser nada despectivo, creo que responde a unha realidade que vamos vendo, sin desmerecer o que se vai facendo, que eu aquí sempre quixen ser constructivo, o digo, e reivindicativo ao mesmo tempo, pero sobre todo constructivo. Por que digo dos anacos? Porque, sorprendentemente, nas declaracións que atañen estamos a falar do desdobramento do corredor de Nadela Sarria Monforte, a Xunta de Galicia, na súa web oficial, alude a ese corredor literalmente como o derradeiro treito do corredor Nadela Sarria. Cuestión que a min personalmente me preocupou, este grupo preocupou, e, bueno, pois eu creo que a todos nos debe de preocupar si dar por sentado esa, bueno, obviar o feito de que ese corredor pois non se vai a desdobrar máis a lo de Sarria, non? Por lo menos xenera dúbidas. E frente a estas dúbidas, frente á necesidade de vertebrar a provincia, de que, recordemos, pois foi o goberno de Touriño quen materializou pois ese corredor, pois temos que plantexar esta moción, non? Unha moción para que non se esquezan pois esas inxurias, ese esquecemento que parece que fixo o presidente Rueda cando pois deixou de lado a toda unha parte importante que é a zona sur desta provincia, pois todos os concellos afectados, que Sarria precisamente Monforte, son os dous concellos que máis poboación aglutinan desa zona sur da provincia. Entonces, eu creo que estamos ante unha oportunidade histórica de vertebrar a nosa provincia. Digamos que esa defensa dese desdobramento non responde a duza cuestións políticas, evidentemente, porque incluso PSDG-PSOE tamén no propio Parlamento de Galicia conseguiu o apoio unánime para que se proceda o desdobramento dese corredor, pero tamén aduce a cuestións técnicas e de seguridade vial, porque o tramo precisamente de Nadela ata a Pobra de Sanxiao era o tramo que maior concentración de accidentes tiña, que maior tráfico soportaba, en cambio, pois se empezou por o medio, fíxose Pobra de Sanxiao, Sarria, que é un cantao para ir a Sarria, pero, bueno, se quero ir a Lugo, pois o mellor hai máis problemas. Entón, que é o que estamos a defender? Estamos a defender unha estrategia global de desenvolvemento dunha infraestructura fundamental para esta provincia, para vertebrar a saída natural a A76 e a A72, pode ser unha vía alternativa para a futura autovía de Lugo-Ourense, é algo que os socialistas levamos reivindicando durante moito tempo. O que non pode pasar, como suele ser habitual, é que se anuncien cousas e despois caduquen os estudios de impacto ambiental, co coste que teñen, que se paralicen, que se anuncien partidas orzamentarias nos orzamentos e despois queden en nada, porque víamos que, bueno, pues este ano veñen 500.000, o que veñen 5 millóns, despois os 5 millóns nunca se executan, vanse dilatando, home, sempre hai imprevistos. E sabemos que é unha infraestructura costosa, pero creo que, se se aposta, creo que parece de recibo calquer
persoa de sentido común, xa non digo ningún técnico especializado, é consciente de que esa infraestructura, especialmente para vertebrar a zona sur da provincia e conectar con Ourense, é fundamental porque soportaría un tráfico de máis de 100.000 vehículos sin contar co transporte de mercadorías. Viamos que ese tramo está a xerar, incluso tradicionalmente, desgraciadamente, soportou accidentes graves, soporta un tráfico importante. Por lo tanto, consideramos que non só é unha cuestión de vertebración, sino tamén de mellora da seguridade vial, un tramo complexo no seu trazado, pero polo que apostamos e que, insisto, o presidente da Xunta moitas veces puso en boca tanto o señor Feijóo como o señor Rueda de que eso se iba a rematar. A nosa preocupación radica fundamentalmente nesa publicación, en esas verbas que dirixiu o señor Rueda falando do desdobramento do corredor ou da futura autovía na de la Sarria, obviando, quero pensar que foi un lapsus por eso de que estaba empezando, quero pensar, non quero ser mal pensado, a súa continuidade ata Monforte, a súa saída natural de autovía cara a Ourense. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Polo grupo do Partido Popular ten a palabra don Antonio Mejide. Pois eu tamén espero que cheguemos de novo a un acordo unánime nesta proposición, porque no fondo é algo que xa se aprobou, como ben decía o señor Rivera, no Parlamento Galego, que aprobamos hai 3 meses nesta mesma Deputación. En estes últimos 3 meses, pois, houve avances. A verdade é que houve avances, como ben decía ahora o deputado, pois houve unha reunión na que se presentou as obras, está ahora mesmo en trámite de alegacións, precisamente, como ben saben os membros desta corporación, e estamos xa avanzando claramente nesa autovía Lugo-Sarria-Monforte. De feito, estaban ali representantes do Partido Socialista. Como o presidente sabe, estaba ali a alcaldesa de Lugo, que supoño que lles deu conta do que ali se falou nesa visita, onde se deron datas, onde se deron cifras e onde se explicou claramente o futuro desta infraestructura e supoño que lles informou adecuadamente desta institución. Agardo que esa relación é fluida e boa entre o Concello de Lugo e a Diputación Provincial e se non é, pois vamos a dar tamén agora eses datos. O que pediron está se cumplindo. O que se pediu fai 3 meses neste salón de pleno está se cumplindo. Está se avanzando na licitación. Non se están cumplindo, por desgracia, outra serie de compromisos por parte desta Deputación e por parte do Goberno Central, dos que probablemente falemos nun rato. Pero sí que se está traballando. O 19 de xullo termina o prazo para as alegacións. Hai 35 millóns de euros destinados á contratación dese tramo que está agora mesmo en estudio e despois hai que seguir avanzando, como se dixo nesa reunión tamén, de cara a Monforte. Por tanto, benvida esta proposición, por descontado, benvida esta preocupación, pero nós xa estábamos precisamente nela. E é certo que hai que priorizar nas infraestructuras, vostedes saben ben que están tamén no goberno, e aquí priorizouse por perigosidade e por intensidade de tráfico. E despois virán os seguintes tramos, como debe ser. O que sí que lles pediría, e quero facer unha inflexión o mellor nesta moción, é apelar á súa cortesía parlamentaria, por decirlo de algún modo, ou á súa elegancia na redacción. Concordando no fondo por completo da súa moción, si lles pediría, señor Rivera, señor presidente, modificar o tono ou a redacción do segundo punto. Pero non porque nos podamos sentir agraviados, sino porque a redacción deste segundo punto é máis propia dunha conversación de pasillo, dunha conversación de bar ou de calquera outro contexto que propio dun libro de actas dun salón de plenos como sería esta corporación da Deputación Provincial de Lugo. Entendo que o mellor non lles pode gustar algunha cousa ou durante estes últimos anos, pero si lles pediría ser un pouco elegantes nas redaccións, deixarnos destas expresións de elaborar un caderno de actividades e de reforzo e recuperación, eu entendo que é mellor modificar esa terminoloxía por elegancia e porque non quede neste, como digo, neste libro de actas. É algo absolutamente cordial o que lle pedimos. Entendemos que se pode modificar e pedir, por exemplo, instar a Xunta de Galicia a continuar a construción da AG22 ata Monforte, non remantando o seu trazado na Vila de Sarria, que vimos a decir o mismo, pero respetando, eu creo que a esta institución que o merece.
Por eso apelo, como digo, ao prestixio que merece esta institución e a sacar esta moción por unanimidade. E apelo, ademais, a esa cortesía, a esa talla política que me consta que ten o presidente para estas cousas. Estou seguro que está disposto a facer esa modificación porque non quede retratado neste libro de actas este tipo de acordos que, como digo, non son, pois, o mellor todo o corteses que se merece. Así que, todo o noso apoio nesta construción, todo o noso apoio nesta moción e nesta reivindicación, facémolo aquí e facémolo na Xunta. E podemos ser totalmente claros e contundentes nesta moción. E podemos votar a favor, porque estamos seguros de que se vai a facer, non que se vai a facer, é que se está facendo. Por eso, absolutamente tranquilos. O galla, sexan así de contundentes vostedes cos seus compañeros de partido en Madrid. E eu, este sí que é outro segundo punto. Presentamos outra emenda, que aí xa depende da súa belixerancia dentro do seu partido, se queren retar ou pedir ou exixir ou demandar ao Goberno Central a outra serie de infraestructuras que se nos deben, despois no segundo turno de intervención podemos falar delas, tamén metemos unha moción para pedir infraestructuras ao Goberno Central. Pero xa lles digo que centrándonos no debate Lugo, Sarria, Monforte, por suposto, totalmente de acordo. O que sí que lles pido é modificar esa redacción. Gracias, moitas gracias. Ben, polo grupo do BNG, agora a palabra don Efraín Castro. Grazas, señor presidente. Ben, pois estamos ante unha longa historia do que é a posible construción de autovía Lugo-Monforte, porque eu que son de Sarria, pois, e que seguimos con moito interés os veciños de todos os concellos afectados por este trazado, pois, a verdade é que sorprende que levamos con un río de propaganda desde o ano 2004. Eu creo que cada vez que hai unha convocatoria de elecciones salía algún membro do Partido Popular a facer algunha promesa relacionada con este trazado. Agora, decíanos o señor Ameijide que, claro, as inversiones siguen criterios de tráfico e seguridade, entendo, pero entendo hasta un punto, porque eso o que leva condenado á provincia de Lugo e condenando doblemente, quizás, o sur da provincia de Lugo, é a que, claro, como non vive xente aí, pois non facemos inversións, pero claro, é que se non temos infraestructura, se non podemos competir como os demás, como vamos foxar población do territorio? Polo tanto, claro, aquí estamos todos a favor, pero a realidade é que en 20 anos, e isto sí que non son nin anuncios do presidente, nin en 20 anos o que temos é construídos 11 kilómetros de autovía. Claro, eu podo entender que nos pida boa vontade, confianza en que se vai facer, eu eso tendemos a mao e aquí salimos con unanimidade se queren, pero claro, eu que a min non me parece, se o que nos está propoñendo é que fagamos unha regla de 3, se en 20 anos nos tacaron 11 kilómetros, pois eu son de letras, non fixen a conta, pero quizás xa este xubilado eu cando a autovía chegue a Monforte. Eu creo que eso, unha, por o vital que para conectar, pero dous, porque aunque se melloraron temas de seguridade, sigue sendo unha vía perigosa. Este mesmo fin de semana había un accidente nesa vía, polo tanto, eu creo que, teñen que poñerse a traballar, pero con un ritmo diferente ao que leva feito a Xunta de Galicia, porque para nós é inasumible que cada 20 anos se vayan a construir 11 kilómetros de autovía Lugo-Monforte. E, para nós a discusión de si ten que rematar en Sarria ou chegar a Monforte non é discusión posible. É moi importante para os cidadáns de Sarria e todos os concellos que colla a conexión con Lugo, e cando este rematada melloraría moito, pero é tan importante esa conexión co sur da provincia e con outras provincias, por iso sería unha vía que chegaría moito a outras provincias, a todos os que vivimos neses concellos. Polo tanto, nós imos votar a favor, entendemos a mantendida que facía o señor Ameijide, pero nós pedimos moita máis celeridade, porque para nós non son plazos asumibles e creemos que máis alá
dos criterios que decía de número de tráfico e siniestralidade, Lugo, a provincia de Lugo e en concreto o sur de Lugo necesita unha discriminación positiva porque senón van nos condenar a morrer porque non vai quedar nadie que poda vivir porque non nos dan as ferramentas para competir en igualdade. Por lo tanto, anunciar o noso voto a favor e resaltar a importancia desta vía. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno, señor Rivera. Bueno, a ver, señora Miguel, vostede ten a piel moi fina, porque temos que escoitar o señalamento que someteu algunha xente aquí na súa primeira moción, que xa lle dixen que debeu desayunar fuerte, e vostede se molesta porque nos poñemos aquí, literalmente, o vou a ler, pois, algo tan sinxelo como, xa non me acordo onde está, teño que mirar, porque tampouco me parecía moi tan ofensivo. Bueno, non sei onde teño. Algo así como que faga os cadernos de... que faga os deberes. Eso é basicamente unha maneira fina, elaboración dun caderno de actividades de reforzo e recuperación que lle lembro ao presidente da Xunta, os conselleiros, o seu... Home, iso é unha fórmula simpática, agradable, ata, bueno, a veces o simple enténdese mellor. Eu creo que vostede todo chegou a entender. Entón non sei por que se molesta. Home, outra cousa é que fóramos puxéramos aquí a marca incluso do cuadernillo rubio ou vacaciones antillana, pero non, é unha maneira de pedirlle ao presidente da Xunta moi elegante que faga os deberes que ten que facer, porque, como decía o señor Efrén, isto é algo sin acritude que, sinceramente, creo que é unha infraestructura de vital importancia. Eu non sei se é consciente de que do que se está pedindo é razonable, é algo que levamos pedindo durante moito tempo, que somos conscientes de que é unha infraestructura complexa, que leva tempo, pero, home, hai que tamén reconocer que xa na época do bipartito se deixaron moitos espazos expropiados, duplicados, que facilitan moito o traballo. Polo tanto, ter estas alturas só un trociño, que bendito sea ese trozo, a mí venme fenomenal, xa yo digo, pero bendito ese trozo de apenas 10 kilómetros entre a Pobra de Sanxiao e Sarria, pois é relativamente pouca cousa, non? É unha política do anaco ali no medio, pois hasta incluso é perigoso, porque algún consultado con algún especialista no tema, a veces fai ali un efecto de embotellamiento, que chegas ali, sales da autovía, chegas ali e de repente pois te encontras cun só carril. Entonces, bueno, eu creo que aí a nosa vontade, vostede se quere votala ben pode facelo, porque é perfectamente justificable, eso dos cadernos eu non lle vexo maior mal ningún, eu creo que é bastante inocente, non ten maldad ninguna. O que pasa é que, claro, vostede presentame aquí unha excusa para votar en contra, pero claro, a moción esta que presenta aquí volvemos ao de sempre. Fala da conexión da provincia de Lugo coa alta velocidade recuperando os proxectos das variantes dos Peares Canaval e Rubián, pero se vostedes deixaron caducar o estudio de impacto ambiental, vostedes meteron nun caixón a intermodal, a reconstrucción completa do viaducto, eu non sei, pero que eu sepa están traballando nesa reconstrucción. Nas obras da 54 estánse traballando. Que fixo Rajoy? Pois, non sei, marchar, que foi o mellor que lle pudo pasar a este país. O pobre home, era simpático, reconozco que era unha persona simpática, traballaba, tiña así bastantes trabalenguas interesantes, pero que para Galicia foi un auténtico desastre, o peor presidente galego da historia deste país. Gracias. Segundo turno, señor Mejide. Non me meto, pode usar ou ser todo o duro que vostede queira e usar as expresións que vostede queira. O que me dá pena conocendo. E, ademais, polo respeto que o presidente di mostrar a esta institución, dame pena que os acordos sexan máis propios a veces dunha conversa de bar que dun acordo político. Simplemente apelo a esa elegancia parlamentaria que vostedes, pois non sei se queren demostrar hoxe neste salón. Señor Tomé, apelo a vostede directamente a ser un pouco máis elegante porque é o líder deste grupo e o líder desta corporación. Nos vamos a demandar esa autovía Lugo-Sarria e Monforte, por suposto. Vamos a votar a favor. É que votamos hai 3 meses a favor. Pregolle elegancia nos acordos plenarios. Elegancia. Algo que vostede non lo pide a nós en reiteradas ocasións. Manter esta redacción, se quere manteña, suscriben a vostedes, e nós vamos a apoiala. Pero pídolle elegancia, teña esa deferencia de ser elegante en este caso e modificar esas cousas, porque despois quedan os acordos, e é unha pena. E unha pena porque en algo que podemos estar de acordo todos os grupos, é unha pena empañalo e emponzoñalo polo capricho de unha redacción que, como digo, é impropia
e non é elegante para un acordo de pleno dun salón como desta Corporación Provincial. E a outra emenda, pois, se non a queren aceptar, está no seu dereito, pero nos vamos a seguir demandando. Fixémolo por carta ao ministro hai uns días e seguiremos demandando as infraestructuras que se nos deben a nosa provincia. Quedamos illados. Lugo é a provincia máis illada de España con diferencia. Quedamos fora da alta velocidade, quedamos fora do eixe atlántico de mercadorías. As autovías que estaban construídas están nun estado deplorable, só hai que ver a A6, con un ponte caído dende hai 2 anos. O mantemento das estradas é lamentable. As autovías que se iban a construir van ou a ritmo prácticamente parado ou moi lento, como é a 54, ou directamente están nun caixón como a 56, a 74 non sabemos nada dela, a 76 tampouco, e de moitas outras infraestructuras máis. Pedimos que non se nos siga botando máis auga nese pozo de illamento que estamos na provincia de Lugo. Parece que dende Madrid se nos está botando un caldeiro máis de auga cada día para seguir afogándonos todavía máis. E o que queremos é unha corda para trepar con infraestructuras como esta, Lugo, Sarria, Monforte, que está construindo a Xunta de Galicia, e con outras que se nos adevedan dende o Goberno central. Queremos unha corda para trepar e para fuxir dese futuro oscuro e ter luz. Ter luz, ter competitividade, ter empregos, ter asentamento poblacional. É o que pedimos. E como digo e reitero, e volvo a terminar, nós vamos a apoiar esa iniciativa porque é unha iniciativa que necesita o sur da provincia. Pero volvo a apelar e a interpelar directamente ao presidente da Diputación a que demostre esa elegancia política da que presume e que nos pide en moitas ocasións. Moitas gracias. Señor Don Efrén, o seu turno. Ben, vouse intentar ser breve, pero teño que estar de acordo con a señora Meijide que Lugo é a provincia máis aillada seguramente do Estado, pero é verdad que no análisis a veces, supoño que por descuido e non intencionadamente, olvídase de que vostedes gobernaron durante moitos anos o goberno do Estado en Madrid e durante esa época Lugo non saiu máis beneficiada que está a sair agora. Polo tanto, o aillamento de Lugo son culpables vostedes. E antes da súa intervención, eu tiña, para este punto en concreto, Lugo, estamos aillados en moitos sentidos por falta de infraestructuras e somos sempre os últimos no reparto, pero é que o sur de Lugo somos os últimos dentro de Lugo. Polo tanto, esta infraestructura é vital. E decíallelo antes, isto pareceme moi ben que vayamos sacar por unanimidade, eu creo que eso pois unha boa cousa, pero claro, esa unanimidade e ese buen rollismo é o que lles decía na primeira intervención. A min, e creo que non é o que merecen as veciñas e veciños das comarcas do sur do Lugo, non nos vale que cada 20 anos construyamos 11 kilómetros de autovía. Creo que hai que pisar o acelerador para esa construción, porque senón estamos falando dunha infraestructura que disfrutarán os nosos netos cando saquen o carné. Por lo tanto, é unha infraestructura que se necesita tanto para a comunicación como para a seguridade e que, empezaría a checar o sur da provincia ao resto da provincia. Moitas gracias. Turno de peche, señor Rivera. Sí, pois alégrome de que... A ver, eu volvo a decir que o tono é cordial e coñecendo o señor Rueda e como coñezo o señor Rueda ao señor presidente, seguro que hasta lle vai resultar agradable o tono no que se emite eso, o sea que se queren votar, estou seguro que non o vai a reprender porque haya apoiado este tono desta moción. Dito isto, di que vostede quere unha corda que agarrase, gustoume eso de que era unha corda, pero as cordas non todo o mundo pode subir por eles. Mire, deixese de cousas así ficticias e isto tradúcese que se están reconstruindo os viaductos, que se está traendo alta velocidade, que vostedes non deixaron plan de conservación en ningún lado de carreteras durante 10 anos que estuveron no goberno, que non deixaron nin a luz conectada, como digo moitas veces a quen lle explico, por que o Partido Popular non trouxo alta velocidade? Porque non deixou a luz. E mire, remato cunha anécdota moi graciosa, que vostede non estaba, pero foi ver a súa xefa de filas detrás do ministro para entregarlle a cartiña na mão. Sabe o que pensei eu? Que isto me a punto de preguntar. Non sabía se esa levaba remito ou era un anónimo. Moitas gracias. Gracias. Moi ben, señora Meijide, como usted se dirixe a min, brevemente non vou entrar en ningún debate, ni moito menos, pero, mire, o
señor Rivera pudo estar máis ou menos acertado na redacción, pero estou seguro, e lendo o que acabo de lelo por se acaso, non hai nada que ofenda ou insulte ao presidente da Xunta, ni moitísimo menos, ni moitísimo menos. En iso, usted convendrá comigo que se repasamos as súas redaccións nos ganarían, pero con distancia, con suficiente distancia. Como dicen as carreiras de cabalos, por máis dun corpo. Sí, seguro, seguro. Mire, en temas de respeto institucional, eu creo que estamos por encima da media. Eu, además, personalmente, lo dixen públicamente. Desde o punto de vista político, evidentemente non. Desde o punto de vista personal, teño aprecio ao señor Rueda. O dixen manifestado máis dunha vez. Ele é do PP, eu son do Partido Socialista, pero personalmente é outra historia. E además teño o placer de conocerlo fai moitos anos. E lamento non haber podido escoitar esas explicacións que dice vostede que fixo cando veu aí a autovía. Lamento non poder haber escoitado porque non cursaron a invitación. E depois, a última hora, ando ver un asalto de mata, cando xa eu non podía cambiar, e parece que foi un erro da Consellería, que é un novo gabinete, e parece que foi un erro. Me chegaron a decir que o propio presidente había tomado nota delo e pediron disculpas. Portanto, vamos a entender que eso foi un error e xa está, non pasa nada. Pero non pude escoitar esas explicacións que vostede se refería. E, claro, sabe onde ven a nosa preocupación? É que, dado que se usted recolle a Consellería, miren a Consellería os documentos, non falan para nada de prolongar isto hasta Monforte, falan de rematar en Sarria. Falan de rematar, Sarria na dela, non? Bueno, se temos en conta eso, se temos en conta as declaracións que había feito a anterior conselleira, xa ex-conselleira, que había manifestado que meteso, o dixo públicamente, que metese la fora conselleira non se faría o tramo de Sarria a Monforte, os dous tramos de Sarria a Monforte. A ver, afortunadamente, menos mal que o presidente liberou-nos dese cáliz, e teño que yo agradecer. Espero que a nova conselleira vaya por outro camiño, o presidente tamén, e iso articule o sur da provincia de Lugo, porque é onde está concentrada a maioría da población no sur da provincia. E, lógicamente, hai que articular os ciudadanos, non? E conectar con outras vías que van a ser importantes no seu día, como vai poder ser a AS-36 no seu momento, ou a AS-32, que parece que vía que estes días os empresarios de Ourense tamén reivindicaban a AS-32 chantada Monforte, que ven desde o Plan Galicia, fíxose vostede onde está esa autovía A72. Así que eu creo sinceramente que aquí non hai ninguna mala intención, ni moito menos. O único que hai é que, visto que na Consellería nada fala de prolongar hasta Monforte, e había as palabras da Conselleira anterior, e tendo en conta que hai un acordo unánime tamén do Partido Popular a favor de desobrar a autovía na súa totalidade, bueno, pois, home, creo que non está de máis recordar, e agora que empeza un novo equipo e unha conselleira nova, que este compromiso é un compromiso que está adquirido por todos. Por tanto, non abrimos debate. Simplemente era unha explicación que eu quería que a tuvera, porque eu non estuve en esa invitación porque houve un erro, xa está. Eu non critico a nadie, nin salín criticando a nadie, ni moitísimo menos. Teron unhas explicacións e a mí váleme. Vamos a votar, señor Mejide, vamos a votar. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 25, non hai votos en contra ni abstencións, queda aprobado por unanimidade esta proposta. Pasamos ao punto número 8, que é unha moción do BNG para solicitar a Xunta de Galicia que garanta a asistencia sanitaria nos centros de saúde EPAC da provincia de Lugo e evite o seu peche por vacacións do persoal. Primeiro, dictamen da Comisión. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don Armando Castós Alvariño e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e leválo ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Ahora sí, para expoñer a iniciativa, ten a palabra dona Iria Castro. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas, compañeros deputados e deputadas, medios de comunicación, asistentes. Dende o Grupo Provincial do BNG vimos denunciando de xeito recorrente o deterioro da sanidade pública como consecuencia de 15 anos de recortes e privatizacións do goberno do PP á fronte da Xunta de Galiza, que se ten convertido nun perigo para a saúde das galegas e dos galegos.
E, por se acaso non están moi informados, vou facer unha radiografía da situación da provincia, comezando pola Mariña. En Ribadeo, cabeceira de comarca, están sen pediatra e cubren de vez en cando o servizo. No Valadouro están sen médico e se teñen sorte vai algún día o médico 4 horas, nin un turno completo, que de feito teñen unha manifestación o sábado 29, por se alguén quere ir. No Vicedo tamén están sen médicos e de feito esta fin de semana houve unha movilización social. En Guitiriz, Begonte e Rábade tamén están afectados por este recorte en pediatría. Será que dende o goberno do PP non queren crianzas no rural ou as poucas que hai non precisan ir ao médico. E máis cara ao centro, en Castro de Rei, levantáronse a semana pasada cun carteliño de que no centro médico de que poñía que estaba pechado o 15 de xuño ao 15 de setembro. O igual que en Doiras, Cervantes, que teñen que percorrer 20 km ao Centro de Saúde de San Román durante os meses de verán. Parece ser que está prohibido poñerse enfermo no verán. Por outra parte, tamén temos a Fonsagrada e a Negueira de Muñiz, que levan máis de 6 meses manifestándose. En Paradela está sucedendo o mesmo, falta un profesional e o Sergas non envía un reforzo. Tamén no Courel están denunciando a situación de falta de médicos, xa que os centros médicos de Folgoso e Seoane pechan en días alternos, como se fose feira, tendo os hospitais a máis dunha hora en coche e, por suposto, cunha carretera que dende a Xunta do PP aínda non amañaron. Por non falar do desmantelamento das áreas sanitarias da Mariña de Monforte, agora convertidas en distritos. E podería seguir nomeando moitos máis casos, como a falta de pediatras en Sarria, que mesmo en Castroverde estivemos en médico un par de semanas durante o Nadal, etc. E todo isto ten algo en común, que o Goberno do PP, coas súas competencias en materia de recursos humanos na área de sanidade, leva ignorando premeditadamente a súa responsabilidade de planificación e de organización do funcionamento do Servizo Público de Saúde, porque non se fixo nada para afrontar o relevo do persoal sanitario malia coñecer as xubilacións previstas. E se a todo isto unimos unha taxa de temporalidade altísima no caso de enfermeiras e unha sobrecarga de traballo para os profesionais que se ven obrigadas a que a prolongación da xornada sexa habitual, a asumir o cupo de algún compañeiro cando este está de vacacións ou a saturación dos diferentes servizos de urxencias nos hospitais, levan a que as profesionais da medicina prefiran emigrar ou traballar noutro sitio para ter unha boa calidade de vida profesional. A maiores disto, o Goberno do PP na Xunta non dubida en pechar camas durante o verán. 810 en toda Galiza, 135 máis que en 2023, 38 na Mariña, 68 en Lugo e 28 en Monforte. Non está nada mal para o debut do novo conselleiro de Sanidade. Todo isto redunda en situacións moi preocupantes. Primeiro, no rural interior, onde se pechan centros de saúde e obrigas a xente a desplazarse os kilómetros que sexan necesarios cando se poñen enfermos. E, por outra parte, non se reforzan os centros de saúde que sofren máis presión no verán, como son os da Mariña, onde a poboación multiplícase por 3 ou 4 nos meses de verán. Pero isto non é unha opinión miña. A Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal establece que Galiza é a comunidade que menos fondos destina a sanidade, educación e servizos sociais. En 2023, 3.205 euros por habitante, 297 menos que a media estatal, e déixanos na penosa situación de que sexa a primeira vez na historia que é a comunidade que menos inviste niso. Por lo tanto, vimos aquí hoxe a pedirlles que se poñan do lado dos seus veciños e veciñas, que sexamos todos constructivos e continuar con este tono de colaboración co que viñamos comezando este pleno e reclamemos todo o pleno unha mellor sanidade para toda a provincia. Moitas grazas. Gracias, doña Iria. Polo Grupo Popular ten a palabra don Francisco Balado. Ben, bon día a todos e todas. Pois, en resposta, en primeiramente ao título da súa moción, temos que dicirlles que, contrariamente ao que vostedes manifestan, a Xunta de Galicia xa está a garantir a asistencia sanitaria en todos os concellos de Galicia, en todos os puntos de atención continuada e en todos os hospitais, mal que lles pese a vostedes, porque vostedes no fondo non queren que se garanta a asistencia sanitaria. E todo isto, ainda a pesar dos impedimentos que lle está a poñer o Goberno de España e o Ministerio de Sanidade, non só a Galicia, senón a todas as comunidades autónomas. Polo tanto, non é necesario que veñan ao pleno desta institución a recordar algo que xa está planificado, porque moito antes de que vostedes redactaran a súa moción, a Xunta de Galicia, como probablemente outras moitas autonomías, xa tiñan planificado e organizado a súa sanidade para os meses de verán, insisto, aínda en contra e, sobre todo, coa oposición do Ministerio de Sanidade e, sobre todo, coa desatención que está a ter últimamente con esta nova ministra de Sanidade con todas as comunidades autónomas. Miren, a situación actual da sanidade
a nivel nacional é a mesma que lles vimos anunciando tempo atrás, xa dende fai 2 anos. Por unha banda, temos un problema estructural na nosa sanidade de falta de médicos en todo o país, en toda España, en todas as comunidades autónomas, que afecta a unhas máis e a outras menos, pero todas son víctimas desa desatención que está a ter o Ministerio de Sanidade con elas. E temos tamén, como decimos, un Ministerio asentado e instalado na inacción, despreocupado porque as comunidades autónomas poidan contar cos medios suficientes para poder ter as suficientes plazas de médicos, un ministerio que se nega a facilitar ás autonomías o marco xurídico necesario para que poidan contratar médicos. E por outra, na nosa comunidade autónoma, en Galicia, e tamén nesta Deputación, que temos 2 grupos, BNG e Partido Socialista, que se dedican a poñer paus nas rodas e que se dedican a intentar convencer a cidadanía que non hai ningún problema estrutural na sanidade, que o problema da falta de médicos só afecta a Galicia. É a única comunidade autónoma, según vostedes, que ten escasez de médicos e que efectivamente pois todo é culpa do Partido Popular, cando realmente todas as comunidades autónomas saben que é o Ministerio de Sanidade o que abandonou o problema e agora quere trasladar ás comunidades autónomas. Fixo vostede un repaso dos concellos da provincia onde había problemas coa sanidade, chegou mesmo ata Negueira de Muñiz e Fonsagrade, e eu lle digo, pois siga un pouco máis adiante, pase vostede a San Antolín de Ibias, pase a Grandas de Salime, e chegando ata Avilés, comunidade ou Principado de Asturias, gobernada polos socialistas, pois tamén conta con centros de saúde pechados e con moitos problemas na sanidade, como se pode ver. Dígollo porque lle queda máis cerca se vostede tamén quer ir ás manifestacións que convocan ali. Miren, temos 3 premisas que son claras e que supoño que ninguén discutirá a estas alturas. A competencia para a formación de especialistas é do Ministerio de Sanidade, non das comunidades autónomas. Supoño que isto tamén o terán claro. Non pretenderán decirnos agora que a competencia para a formación de médicos que é autonómica. A responsabilidade de tomar medidas extraordinarias relacionadas coas convocatorias MIR para que non queden vacantes é competencia tamén do Ministerio. É dicir, algunha competencia ten que ter o Ministerio de Sanidade, porque, según vostedes, o Ministerio non ten ningunha competencia, menos a de cobrar. Polo visto, a señora ministra sí que ten a competencia de cobrar, ela e o seu gabinete, pero a de traballar parece que non a ten, segundo din o BNG do Partido Socialista. E, en terceiro lugar, a autorización de unidades formativas tamén é competencia do Ministerio de Sanidade, non das comunidades autónomas. Nós non dicimos aquí que as autonomías non teñan ningunha competencia. É certo, é dicir, están transferidas, pero o Ministerio ten competencias e aquelas que ten que cumprir con elas. Non pode desentenderse do problema en detrimento das autonomías. Fronte a isto, que é o que temos? Pois unha ministra que a semana pasada dixo non son sus competencias. Ela non ten competencia ninguna. Como digo, só ten a de cobrar a fin de mes. Ela é o seu gabinete. Esa, polo visto, creo que non lle desapareceu. Pois ben, o que ten que facer esta señora ao frente do Ministerio é asumir as súas propias competencias, nin máis nin menos. Non se lle pide que pague aos médicos, que iso é competencia das comunidades autónomas. Non se lle pide que asuma os procesos de contratación dos especialistas, que iso tamén lle corresponde ás comunidades autónomas. O que se lle pide é que cumpra coas súas obrigas de formar especialistas en número e en cantidade suficiente para que ningunha comunidade autónoma teña o problema que está tendo como ten a nosa comunidade autónoma nestes meses de verán. Nada máis por esta primeira intervención. Moitas gracias. Por o Grupo Socialista, señora Porto, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, señor Valado, o seu discurso, a verdade é que non sorprende a ninguén. Ven co repertorio de sempre, culpar absolutamente de todo o Goberno do Estado. Hoxe centrouse na ministra de Sanidade e valeirar absolutamente de contido e, polo tanto, de responsabilidade á Xunta de Galicia. Eu insisto, se a Xunta de Galicia non pode aportar solucións, sobra a Xunta de Galicia, señor Valado. Levámolo falado aquí en moitas ocasións. É verdade que hai dificultades en moitas comunidades autónomas, pero é verdade que Galicia leva 15 anos, exactamente os mesmos que vostedes levan gobernando, sin tomar medidas nin aportar unha sola solución. Esta moción o que fai é poñer o acento precisamente
nunha desas grandes eivas que teñen ao fronte da xestión sanitaria, que é un deseño errado que non contempla nin as coberturas por baixas de persoal, nin as coberturas por xubilacións, cuestión das que foron advertidos en numerosas ocasións polos profesionais da sanidade aos que vostedes non queren escoitar. A maiores disto, que sí que fan é anunciar, como sempre, anunciaron o pasado día 17 de xuño un plan de 12,5 millóns de euros para garantizar a atención sanitaria, un plan insuficiente, pero insuficiente non pola cuantía, que só habería que ver o resultado final, sino insuficiente porque, como sempre, chega tarde. Anúnciano o 17 de xuño e a xente xa está collendo as vacacións. E os xubilados levan varios anos chegando á idade de xubilación sin que se cubran as súas baixas. E despois un plan que confunde, porque, por exemplo, vostedes contemplan cuestións como que o persoal do 061 poda prestar servicios nos PAC. Esa é unha solución, señor Valado, que din neste plan. O sea, que a proposta para atender a atención primaria é desmontar aínda máis os servizos de urxencia, señor Valado, en pleno verán. Ou poñer un facultativo na tesitura de ter que deixar a medio atender a quen está no PAC para ir a atender unha urxencia, señor Valado. Home, eu creo que deberíamos de tomarnos isto co rigor que merece, deixar de lanzar acusacións a quen non lle compete, porque recórdolle que vostedes tamén gobernaron en España e non fixeron absolutamente nada por remediar nin a sanidade nin outros problemas que nos fan moita falta de solución aquí en Galicia. Miren, na segunda intervención falareille de casos puntuales da provincia, nesta non. A Xunta de Galicia, certo, que non ten solucións, pero tampouco ten empatía ca cidadanía, que reclama, que clama por solucións. Pero tampouco ten empatía cos profesionais que lles poñen as solucións en riba da mesa e vostedes non as queren coller, porque fíxese vostede que precisamente fai pouco tempo, aí no Círculo das Artes, fai uns días, os médicos, durante a celebración da súa patrona, falaron de dúas cuestións. Escoitáronos os representantes da Xunta, seguro que algún dos que están aquí sentados hoxe. Falaban de dúas cuestións importantes. Unha dela era a continua deshumanización da sanidade, porque, evidentemente, se hai que atender a 40 ou 60 persoas en consulta con escasos minutos para darlles unha solución, ou os temos que desviar a atención telefónica, estamos deshumanizando a sanidade por falta de profesionais. Pero decían outra cousa máis. De onde ven a falta de profesionais? Non hai profesionais? Si os hai. Si os hai. O que sucede é que elixen outras comunidades autónomas ou mesmo outros países para traballar porque os profesionais galegos non teñen no Sergas as condicións profesionais e laborais que lles ofrecen noutros lugares. Polo tanto, vanse. Eu quería poñerlle un exemplo sobre esa cuestión, porque precisamente en enfermería, fai pouco tempo, houve unha oferta de emprego público e presentáronse 10.000 persoas para 1.000 plazas, 10.000 para 1.000. Polo tanto, profesionais hai, señor Valado, que pasa que non se lles ofrecen as condicións que merecen e se van a outros lados a traballar porque as atopan mellores. Vostedes o certo é que teñen unha folla de ruta deseñada dende fai tempo para ir favorecendo a sanidade privada, para que no medio rural nos vayamos quedando sin médicos, pouco a pouco, para que teñamos que facer esforzos en desplazar unha poboación avellentada a recibir atención primaria a lugares distantes, e paulatinamente iso vai desmoronando a sanidade pública galega e aféctanos a todos e todas nós. E o que tamén deben de recoñecer vostedes son as manifestacións de moitos de vostedes, alcaldes do PP, que cando coincidimos nos din mobilizádevos, que quedamos sin médicos. Os seus alcaldes, ca voz pequena, porque non se atreven a dicilo ca voz alta no seu do partido, señor Valado. Mobilizádevos, que quedamos sin médicos. Iso é o que nos chega. Moitas gracias. Moitas gracias. Doña Iria, en segundo turno. Grazas, presidente. Eu, cando escoito dicir ao señor Valado que xa está todo planificado, que está todo planificado, se fose veciña de Castro de Rei, preocuparíame saber que xa estaba planificado o peche do Centro Médico de Castro de Rei e que o meu alcalde non fixo nada para evitalo. Que iso é ben triste. Iso é ben triste, porque iso é traballar para outra persoa, non traballar para os veciños que puxeron aí. Iso é moi triste. Ben, falan de competencias, falan de un problema estrutural de médicos, pero é que as xubilacións, o problema de que nos íbamos a enfrontar con moitas xubilacións leva moito máis, estaba xa de antes de que chegara Pedro Sánchez, de que chegara a nova ministra aí.
Vos xa non recordan que estiveron gobernando no Estado? Non hai tanto tempo deso, pero agora intenta botar balóns fora, botándolle a culpa a nova ministra. E agora quero comentar brevemente tamén as medidas por parte da Consellería de Sanidade porque se reducen a ocurrencias. Van a afrontar este verán con ocurrencias. Este plan de verán de 12,5 millóns de euros non é o que precisamos. E esperar a mediados de xuño para activalo é tamén outra ocurrencia. É unha ocurrencia que parece ser que nin o conselleiro nin a persoa que estaba antes estaban pensando en solucionar estes problemas que sabían que íbamos ter. Isto é unha improvisación. O que terían que facer sería afrontar o déficit estrutural de profesionais, a precariedade ou os orzamentos insuficientes. Imos traducir as medidas deste plan estrela. O primeiro, que é que os médicos que vayan de vacacións ás súas segundas residencias se poñan a traballar noutros centros de saúde. Hai un dereito laboral que se chama vacacións. Ou incluso os profesionais da sanidade ou incluso cando se lles pide aos concellos que se lles poñan casa para pasar vacacións e pasar consulta. Por outra parte, que os MIR de cuarto ano teñan que asumir a realización dun traballo sen supervisión é totalmente injusto e ponos nunha situación moi difícil e insegura xurídicamente. Os MIR de cuarto ano teñen que facer prácticas, non exercer unha profesión sen garantías xurídicas. E despois está que os médicos do 061 traballen nos PAC para seguir debilitando as urxencias. A culpa non é de Pedro Sánchez ou da nova ministra, a culpa é de un recorte de orzamento a nivel galego durante anos e anos. De feito, os orzamentos galegos deste ano destinan 5.165 millóns de euros para a sanidade e pode parecer unha boa cifra. Pero se sacamos a inflación, vemos que en realidade hai unha reducción de 70,4 millóns de euros. E veñen aquí tamén cunha emenda de sustitución que nin vostedes mesmos entenden, do mal redactada que está. Antes pedía o señor Amigide claridade e vou facer. Esta emenda é unha excusa de mal pagador para non votar a favor esta moción. Grazas. Moitas gracias, señor Balado. Sí, gracias, presidente. Tanto a señora Porto como a señora deputada do BNG lles teño que dicir, porque apelaron á ardanza recibida, dicindo que isto era culpa do Partido Popular. Ben, levan 6 anos no goberno. No mes de novembro vaise cumplir 6 anos que levan vostedes no goberno. Por lo tanto, hombre, non se apuren moito, pero algo vayan facendo, porque isto, pois, evidentemente, o primeiro e o segundo ano poderánlle botar a culpa ao anterior, pero despois de 6 anos, pois, non creo que quede moi ben botarlle a culpa ao anterior. E di a señora García Porto que se a Xunta non pode aportar solucións, sobra. Quen sobra é o Ministerio, porque a principal das solucións que se está pedindo aquí, que é a de convocar médicos en número suficiente para que todas as comunidades autónomas teñan facultativos, é unha competencia do Ministerio. Pero eu volvo a dicir, non se lle pide que desaparezca, que ceda esa competencia ás comunidades autónomas. Será tan fácil se o Ministerio de Sanidade non é capaz de convocar plazas suficientes, pois que ceda esa competencia ou que busque a maneira de que as comunidades autónomas o poidan facer. Non creo que sexa tan difícil. Non se lle pide o diñeiro. Incluso se lle pide por parte dos propios aspirantes, por parte dos propios MIR, que cambie o sistema de elección. Miren vostedes, ata o ano 2020 había un sistema de elección no que os propios aspirantes podían coñecer en tempo real as prazas libres. Pero vostedes, como pensan que todo o que fan os demais está mal feito, cambiaron o sistema de elección por un sistema de elección telemático que é criticado polos sindicatos, polos médicos, polos propios MIRes e aspirantes, etc., etc., etc. É un sistema telemático que xa se debatiu aquí algunha vez en plenos anteriores, que non permite coñecer en tempo real as prazas libres. Que significa iso? Hombre, claro, pois que quedan un montón de vacantes, entende? En todas as comunidades autónomas. Cataluña, 98 vacantes. Castela e León, 81 vacantes. Andalucía, 68. Galicia, 63 vacantes. Extremadura, 61. Aragón, 22. Baleares, 19. A Rioja, 17. Todas as comunidades autónomas incrementaron nun 70% o número de vacantes porque ustedes cambiaron o sistema de elección de plazas e néganse a entender que se o volven como estaba antes, ese sistema funcionaría. Supoño que iso que tamén o poderá facer a señora ministra. Non pretenderán que sexa competencia das comunidades autónomas habilitar o sistema de elección de plaza. Tamén iso queren dicir que é competencia de Galicia. Por lo tanto, miren, nosotros o que temos claro é que o problema que ten Galicia, como outras moitas comunidades autónomas, nin é de falta de organización, nin é de falta de planificación, senón que é un problema
que se ven agravando de ano en ano e que se este ano é grave, para o próximo ano vai ser peor, pero é un problema ao que lle ten que poñer freno en primeira instancia o Ministerio de Sanidade. Nada máis e moitas gracias a todos. Muchas gracias, señor Balado. Señora Porto, segundo turno. Señor Balado, miren, o certo é que as cifras reais falan por si solas, non hai nada máis que decir, esa responsabilidade é únicamente da Consellería de Sanidade e, polo tanto, da Xunta de Galicia. Temos 1.100 profesionais menos en atención primaria que cando vostedes chegaron fai 15 anos ao goberno. Algo terán que ver, gobernaban alá e acá. Algo terán que ver, señor Balado, digo eu. Segundo, señor Balado, 11.000 nenos e nenas que non teñen pediatra asignado, 200.000 persoas en espera dunha primeira consulta hospitalaria, 120.000 que esperan por unha proba diagnóstica e 46.000 que esperan por unha operación quirúrxica. Teñen todo planificado como vostede di, señor Balado? A min o certo é que me costa crelo. Pero mire, a realidade é que hai solucións, pero vostedes non as queren poñer. Non teñen máis que seguir as recomendacións que lles dá a Organización Mundial da Saúde, que di exactamente que un orzamento sanitario ideal debería de dedicar a atención primaria un 25%. Xa non lles pedimos tanto, pero é que están aplicando un 14%, señor Balado. Logo é que non se están tomando isto en serio, e refírense aos orzamentos, neste caso, das comunidades autónomas. Levan vostedes recortados máis de 130 millóns de euros en gasto sanitaria desde que chegaron ao goberno na Xunta de Galicia. Máis de 130 millóns de euros, menos, señor Balado, que cando chegaron á Xunta de Galicia. E, ademais deso, vostedes intentan, usted en particular, culpar o goberno da falla de Prazas Mir, pero que a realidade é que renunciaron na etapa de Feijóo a formar a 180 profesionais. Renunciaron desde a Xunta de Galicia, señor Balado. Xa sei que non lle gustou hilo, pero renunciaron a eso. E ora, ademais, acaba de dar un dato que di que deixaron sen cubrir 61 plazas Mir no último ano. Foronlle 100, señor Balado, que lle pasen ben os datos de Santiago. E o que lle dixen antes, a oferta de emprego público de enfermería, 10.000 personas se presentaron para 1.000 plazas. Polo tanto, persoal formado hai, pero non queren traballar nos Sergas. Pregúntense por qué. Pregúntense por que incluso, despois de aprobar o MIR, renuncian a ocupar esas plazas e se van á sanidade privada, señor Balado. Pregúntense por qué. O mellor saben a resposta, pero non lles interesa tomar as medidas, que é o que me temo. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Turno de Pensionaria. Gracias, presidente. Bueno, esta situación de desmantelamento que acabamos de narrar aquí da sanidade pública obedece só a un obxectivo do PP, que é favorecer a sanidade privada. Non en van, destináronse en 2023 225,9 millóns de euros dos orzamentos do goberno do PP na Xunta foron para a privada por o medio de concertos, por exemplo, en materia de saúde mental. Isto obedece tamén, é un exemplo de por que se reduce o servizo de psiquiatría, por exemplo, no distrito de Monforte. Pero despois fan un plan de verán con orzamentos de 12,5 millóns de euros que se aproba a mediados de xuño, dígame vostede se iso é planificación, e pretenden que creamos que hai unha aposta pola primaria. É indecente que veñan aquí a defender unha suposta boa atención sanitaria, que lle boten a culpa ao Goberno de Estado e que nos queiran tapar os ollos cando está tan claro que as veciñas e os veciños que votaron por vostedes están vendidos, porque son vostedes mesmos quen non os están a defender. E non nos costa só cartos do noso bolsillo, custanos a vida tamén. Así que pensen no sentido do voto. Grazas. Moitas gracias. Pues sometemos a votación a iniciativa do BNG. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda, por tanto, aprobada esta proposta. Pasamos ao punto número 9, tamén unha moción do BNG para solicitar á Xunta de Galicia a posta en marcha dun plan de impulso da compra pública alimentaria galega. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don Armando Castós Alvariño e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta e presentala
Presentada, e levalo ao pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñer a iniciativa ao conxunto do pleno, ten a palabra don Daniel García. Moitas grazas, señor presidente. Bos días a todas e a todos. Dende o Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego traemos esta moción ao Pleno Provincial da Deputación de Lugo demandando da Xunta de Galiza unha aposta decidida pola compra pública alimentaria no noso país. A compra e a contratación pública mobilizan unha grande cantidade de recursos económicos e teñen un gran potencial de transformación do modelo económico e social e de dinamización da economía atendendo a criterios sociais, ambientais e de cohesión territorial. Galicia presenta un importante déficit agroalimentario, fundamentalmente pola nosa dependencia exterior para o abastecemento de producións vexetais e polo déficit de produtos transformados de maior valor engadido. Para corrixir esta situación, as políticas públicas deben impulsar iniciativas como a que traemos hoxe a este pleno provincial. A normativa de contratación pública, malia estar concebida para favorecer os intereses dos grandes grupos económicos, permite que as administracións públicas desenvolvan estrategias para fomentar a actividade económica, o emprego e o tecido económico local, nomeadamente as PEMES e as entidades de economía social. Esta normativa establece que o prezo non pode ser o factor determinante da adxudicación dos contratos e que se debe empregar unha pluralidade de criterios. Resulta, polo tanto, imprescindible que a Xunta de Galiza desenvolva un novo marco legal referente á contratación das administracións públicas galegas no que se fomente a introdución de cláusulas sociais e ambientais, así como a fórmula dos contratos reservados. Dentro do Grupo Provincial do BNG trasladamos a necesidade de fortalecer o sistema productivo primario da nosa provincia a través dunha pedra angular, o desenvolvemento dun plan de impulso de compra pública alimentaria, coas seguintes dúas liñas de actuación. Servicios de restauración de comedores escolares, de centros de día, de residencias, de centros hospitalarios, de centros de atención a mulleres e fillos vítimas de violencia machista, de centros tutelares de menores, etc. E tamén de compra pública de alimentos frescos e de tempada para entidades sociais e para colectivos sociais. A cadea de valor dos produtos alimentarios está moi desequilibrada e a produción primaria recibe unha parte mínima do valor producido, sendo un dos sectores con menores ingresos do Estado. As pequenas e medianas empresas agroalimentarias están a experimentar un notable descenso da súa renda agraria. Coñecedores desta problemática, dende o BNG nas institucións, vimos tomando medidas e creando programas e apoiando diversas iniciativas, como, por exemplo, a posta en funcionamento da plataforma de comercio electrónico Son de Lugo, impulsada dende a área de medio rural da Vicepresidencia da Deputación de Lugo no ano 2021 e que na actualidade está consolidada e constituída por máis de 30 produtores e produtoras locais de toda a provincia que ofrecen alimentos certificados e de gran calidade. Tamén coa coordinación territorial intermunicipal para garantir o abastecemento da conca alimentaria, estrategia alimentaria do EO Alimenta, e que conta coa colaboración da área de medio rural dende que o proxecto comezou a camiñar fai 3 anos. Xestión tamén directa dos comedores de todos os centros escolares do Concello de Ames, con pregos de compra directa a provedores locais. Obradoiros compartidos para a transformación de produtoras locais de horta, froitas e verduras dos concellos de San Sadurniño e Moeche. E tamén o programa da Granxa ao Comedor desenvolvido a finais do ano 2023 co apoio da área de medio rural da Vicepresidencia da Deputación de Lugo e coa colaboración da cooperativa A Carqueixa e da propia plataforma Son de Lugo xestionada desde Asgafón. Nós esperamos que o Partido Popular apoia esta moción seguindo a liña do programa Come Local que desenvolveu a Xunta de Galicia en Santiago de Compostela, a non ser que só fose unha iniciativa para facer ver que fan e non cambiar nada como a sempre. Moitas grazas. Moitas gracias, don Daniel. Por o Grupo Popular, ten a palabra don José Demetrio. Gracias, señor presidente. Bos días a todos e todas. Bueno, estamos diante dunha proposta interesante que, evidentemente, todos podíamos estar de acordo no que se pide,
Bastante simple, por certo, porque se olvida de que Lugo tamén ten mar, de que Galicia ten mar e que a pesca tamén é importante. Non vexo ningunha referencia aos produtos do mar. Desde aquí tamén o noso apoio aos pescadores e pescadoras e mariscadoras de Galicia. Ben, en principio non vamos a apoiar a proposta por algo moi sinxelo, porque é algo no que xa se está traballando. Como ben saberán, e se non saben, pois aquí a teño, no Parlamento de Galicia, a finais do pasado ano 23, no mes de decembro, aprobouse a Lei de Calidade Alimentaria de Galicia, donde xa se incluyen pois prácticamente todos os puntos que veñen nesta moción. Curiosamente, algúns ca mesma redacción. Eu non sei se algún punto incluso foi quitada da propia lei. Nestas 120 páxinas desta lei, na súa exposición de motivos xa, dende o principio, pon o arreglo anterior, seguindo os principios de responsabilidade social e ambiental e as recomendacións da Unión Europea da Organización das Nacións Unidas para a Alimentación e a Agricultura, a FAO, introdúcese a compra ou contratación pública verde de produtos alimenticios como instrumento mediante o cal as autoridades públicas poderán adquirir produtos e servicios alimentarios con un impacto medioambiental reducido durante o seu ciclo de vida e aporten beneficios medioambientais e sociais. Isto concretarase mediante a aprobación por parte do Consello da Xunta previa proposta da Consellería competente en materia de agricultura, gandería e montes. É dicir, xa na propia exposición de motivos se fai referencia á compra pública. Pero é que é máis. No propio artigo 65 da Lei 124, que foi publicada o 18 de xaneiro, dinos a contratación pública de produtos alimenticios. Nos contratos do sector público autonómico que teñan por obxecto a subministración de produtos alimenticios ou nos contratos de servicios ou de concesión de servicios para cuxa execución sexa imprescindible a utilización deste tipo de produtos, procurarase a compra pública socialmente responsable de alimentos saudables procedentes de sistemas de produción sustentable e respetuosos co medio e que garantan a seguridade e calidade alimentarias. E para cumprir este punto número 1, establécese que nun prazo de un ano dende a entrada en vigor desta lei, a Consellería competente en materia de Agricultura, Gandería e Montes propoñerá para a súa aprobación polo Consello da Xunta unha guía procedimental no que se recollan as condicións ou criterios sociais, ambientais e de calidade alimentaria que resulten axeitados e garden vinculación co obxecto do contrato de conformidade coas previsións da legislación vixente en materia de contratos do sector público. É dicir, estamos dentro dese plazo de un ano, porque foi recentemente aprobada a lei, estáse traballando na Xunta en este sentido. Co cal, todo o que se pide aquí non é algo novo, non é algo novo para a Xunta, non sei se por descoñecemento se trae esta moción para a aprobación neste pleno, pero o que estamos seguros é que a situación vai mellorar. A compra pública afecta tanto aos organismos públicos como aos dependentes da propia Administración e cada guía será obxecto da publicación no portal de transparencia da Xunta e na página web do órgano consultivo de contratación da Comunidade Autónoma de Galicia para acadar a súa máxima difusión. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Ben, polo grupo do Partido Socialista ten a palabra don Miguel Fernández. Pois, gracias, presidente. Moi bo día a todos e a todas. Bueno, a Unión Europea leva tempo, en realidade, como mínimo desde 2016, impulsando iniciativas de compra pública sostible por entenderen que é unha boa estrategia pois, para abordar unha serie de asuntos moi trascendentes, como pode ser impulsar a loita contra o cambio climático, fomentar hábitos de vida saudable ou a transformación ecolóxica da agricultura en Europa pois cara a esa alimentación máis sostible e máis saudable. Por outra parte, ven sinalando tamén que as administracións deben ou debemos pois, potenciar os produtos de proximidade e territorializados pois, a través de unha serie de instrumentos como sellos de calidade, denominacións de origen, etc., e tendo en conta tamén aspectos pois, como pode ser o benestar animal. Todo este enfoque foi adaptado polo Goberno do Estado desde 2019 co Plan de Contratación Pública Ecolóxica do Estado,
que busca precisamente fomentar a sostenibilidade tanto ecolóxica como medioambiental. E, por outra parte, tamén, a raíz da pandemia, quedou claro a necesidade de apostar por reducir esa dependencia alimentaria dos territorios como unha ferramenta de loita contra posibles incidencias que poden xurdir. Naquele momento, como recordaremos, e co comercio mundial interrompido, a importancia de impulsar a compra e a produción de produtos de proximidade quedou máis que manifiesto, aparte de outra serie de beneficios que ten desde o punto de vista do emprego, da saúde, do apoio aos pequenos produtores, etc. etc. Pois, se estas dúas institucións traballan nesta línea, teño que decir que, paralelamente, que están implantando esa compra pública de alimentos como un elemento transversal para acabar unha serie de obxectivos ecolóxicos, económicos, incluso de saúde, como decíamos, de equilibrio territorial. Mentre isto ocorre, a Xunta de Galicia permanece, desde logo, ausente e non está participando. Voulle poner un exemplo. Falaba antes o diputado da contratación. Recordarán que cando no 2023, fai pouco, sacaron a concurso os servicios de cántering que dá para os comedores escolares, presumían na súa propaganda de que os criterios de selección iban a premiar aquelas empresas que apostasen polos produtos de proximidade. Nada máis lonxe da realidade, porque resultaron elixidos na parte máis sustanciosa do contrato empresas de fora de Galicia. Esa é a realidade. Se ve que priorizaron aspectos mercantiles ou de mercado frente a outras consideracións. E referíase vostede á Lei de Calidade Alimentaria de Galicia, efectivamente en vigor desde febreiro deste ano, e ali, con unha lectura atenta da mesma, compróbase como a compra pública de alimentos brilla pola súa ausencia e apenas aparece nun único artículo de todo o texto da lei. Eso sí, é un artículo ben ilustrativo porque reza textualmente que se procurará a compra pública de alimentos. Di procurarase. Por tanto, non se fixan mínimos, non se incentiva nada, simplemente unha mera declaración de intencións que en realidade a nada compromete. Tampouco ninguna referencia á compra de produtos de proximidade, de maneira que dunha lectura da lei se desprende que a Xunta de Galicia tanto lle ten servir nos seus actos públicos un viño de calidade da viticultura heroica da Ribeira Sacra, como outro reconocido por Europa, pero procedente de Alemania ou de Italia, por poñer dos exemplos. E todo isto nun territorio, como sabemos, e como xa se dixo, deficitario en produtos agroalimentarios, e onde o sector primario, eses pequenos produtores, sendo rural, sendo do mar, son fundamentales para o noso desenvolvemento e para a nosa economía. Por tanto, entendemos que é necesario que se implique dunha vez a Xunta de Galicia en este asunto e, por lo mismo, concordamos co punto de acordo da proposición e, consecuentemente, votaremos a favor. Moitas gracias. Gracias, don Miguel. Segundo turno ahora para don Daniel. Ben, mire, a normativa está sen desenvolver. O que debe facer a Xunta de Galicia é dotala de recursos humanos e medios económicos. Non tire tampouco de demagoxa, que todos sabemos que dentro dos alimentos de proximidade están incluídos os da pesca. Outra das cuestións é que en Galiza, segundo estudos nacionais e autonómicos, casi 3 escolares ou adolescentes de cada 10 teñen sobrepeso. Son datos que nos deben facer reflexionar sobre a necesidade de investir na mocidade, na saúde das xeracións futuras que precisan de ferramentas que protexan a saúde pública, a alimentación e nutrición, e, por extensión, os modelos de produción primaria sostible dende un punto de vista económico, social e ambiental. O obxectivo desta moción para fomentar a compra pública de alimentos de proximidade, saudables e sostibles, é a pedra angular sobre a que se asentan outros eixes transversais.
Para iso, por unha banda, debemos realizar diagnósticos iniciais dos sistemas alimentarios, os ambientes alimentarios e os hábitos de poboación e que esta información se actualice periódicamente para poder valorar os cambios. Debemos ser capaces de detallar a nivel supramunicipal as potencialidades e a vocación do territorio e a compra e consumo de alimentos para poder planificar como se alimenta unha poboación. E isto só se pode conseguir se a Xunta de Galicia dota das ferramentas necesarias á cidadanía para que poidan decidir sobre a súa soberanía alimentaria, a través do cambio de legislación e mediante o acompañamento de varias medidas de acompañamento, como, por exemplo, coñecer o sistema alimentario, o medio local e as dietas da poboación, fomentar a planificación regional alimentaria, desenvolver e reforzar estruturas e espazos de goberno alimentario e mellorar a coordinación entre todas elas, mellorar o seguimento e a avaliación das políticas alimentarias locais, regular certas cuestións ambientais, a preservación do solo fértil e a priorización do uso para alimentos, a promoción da economía circular e local no sistema alimentario, fomentar a investigación, a formación e a innovación local para o sector primario, mellorar as condicións do sector produtor de alimentos, fomentar as vendas directas e as canles curtas de comercialización e facilitar a distribución e a logística de pequenas producións locais baseadas na agroecoloxía. Sensibilizar, educar e formar para avanzar cara a unha alimentación máis sostible e saudable. Fomentar tamén o acceso á alimentación saudable e sostible para a poboación máis vulnerable. Como lle digo, a normativa está sen desenvolver e o que debe facer a Xunta de Galicia é dotala de recursos humanos e medios económicos. Moitas grazas. Moitas gracias, don Daniel. Don Demetrio, segundo turno. Moitas gracias. Bueno, é curioso que despois desa lectura tan pormenorizada a que se fixo referencia non se vira no artículo 3, que precisamente ao principio, cando aínda naide pode ser sospeitoso de estar cansado, donde nos di na letra O, fomentar a produción local e os circuitos cortos de comercialización. Bueno, pois non sei, a lectura ao mellor foi así un pouco por encima, non? Bueno, o que decimos, fai 4 meses que entrou en vigor esta lei. Estamos dentro do ano que hai para facer a guía e que ten que ser aprobada polo Consello da Xunta. É algo no que se está traballando. Unha lei que incluye criterios de calidade, medio ambiente, comercio de proximidade, todo o que demanda, o que se está pedindo nesta moción. Co cal, o que teño que dicir é que hai que deixar traballar a Administración, evidentemente haberá que dotala dos medios necesarios, pero é algo no que se está traballando nesa guía, é unha guía que vai beneficiar unha vez aprobada a todos os produtores a nivel local, fomentar o comercio de proximidade e, sobre todo, mellorar a calidade dos produtos alimenticios, tanto nos contratos da Administración que compra directamente como nos organismos dependentes dela. Polo cal, pois non podemos apoiar isto, como digo, hai que dar un marxe de confianza á Administración, hai un ano para facelo. Esta lei foi aprobada no Parlamento de Galicia no mes de decembro coa abstención do BNG e do Partido Socialista. Esperemos que os resultados que señan os esperados unha vez que se aprobe, que todo o que vai aquí pedido que se vai a cumplir. Moitas gracias. Gracias, don Demetrio. Don Miguel. Sí, pois moitas gracias. Pois unha cousa é a literalidade da lei, que se ve que interpretamos de distinta maneira, e outras son a realidade dos feitos e os avances que se están producindo, que son realmente escasos, verdad? Mire, eu non son nada dado a facer recomendacións en ninguén, pero neste caso vanme permitir os señores diputados do Partido Popular que fagan unha excepción. E é que aprendan da xestión que fai a Deputación Provincial que as súas de residencias, tamén no que se refiere á compra de alimentos, deses alimentos que acaban suministrando as cociñas desas instalacións. Sonlle produtos de tempada, produtos de proximidade, de proveedores locales, que, por unha parte, garanten a mellor dieta para os usuarios e, por outro, contribuyen tamén a fixar población no rural na medida en que aseguran uns ingresos regulares e procedentes, ademais, de clientes fiables aos pequenos propietarios locales. Si o podemos facer na Diputación con un orzamento de 100 millóns de euros,
que non se podría facer desde a Xunta de Galicia con eses 12.000 millóns ou eses 12.000 millóns fronte aos 30 se falamos de servicios sociais. Por tanto, unha vez máis, pois trátase de ter vontade política para facelo ou para non facelo. E miren, o que se pide, a parte de razonable, é absolutamente necesario. Vostedes imagínense que se impulsa de verdade, con medios técnicos, humanos, con vontade política, a compra pública de alimentos, pois teríamos alimentos frescos e de temporada nas escolas, teríamos produtos de proximidade ecolóxicos que contribuyen ao cambio climático e a disminución da contaminación, teríamos menús apetecibles, dietas equilibradas nos centros de día nos hospitales e tamén apoyaríamos, como non, ese tecido de produtores que é tan necesario e tan importante no noso ámbito. Así que, moitas gracias. Moitas gracias. Moi ben, turno de peche, don Daniel. Ben, señores do Partido Popular, cando teñen que adaptar e modificar as leis para amparar a protección de certas actividades, como o caso do modelo depredador das macroindustrias pasteiras, non lles tembla o pulso, aínda hipotecando o futuro das familias labregas que certifican alimentos de excelente calidade ou das familias mariñeiras que levan xeracións producindo o mexillón de xeito sostible nas nosas rías, para que logo diga vostede. Non boten balóns fora, é o momento de apostar decididamente por un modelo que garanta a soberanía do futuro das nosas crianzas e a súa saúde e calidade de vida. Moitas grazas e, non se durman, que, aínda que é largo o pleno, pois está o señor... Moitas grazas. Gracias, don Daniel. Rematado o debate, sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra 12, non hai abstencións. Queda aprobada a proposta do BNG. Pasamos ao punto número 10, que é a moción do Grupo Provincial do Partido Popular para mellorar a seguridade viaria na estrada provincial LUP 2901 e para construir unha variante na parroquia de San Vicente do Burgo no Concello de Lugo. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa dos Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención do vicepresidente don Efrén Castro Caloto e dos señores e señoras diputados dona María del Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e dona Marisol Morandeira, membros do Grupo Provincial Socialista, e da señora diputada dona Iria Castro Fernández, membro do Grupo Provincial do BNG, acorda ditaminar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Gracias, señor secretario. Por favor. Bueno, para expoñernos a iniciativa, ten a palabra o señor Meijide. Moitas gracias, presidente. Despois desta serie de ruidos que non sabía moi ben de onde viña. Primeiro agradecer a presencia de algún veciño do entorno do Burgo afectados directamente por esta estrada e por esta problemática, pois pasar a relatar un pouco as necesidades e o problema que se está vivindo na LUP 2901, que cruza, como ben saben, 4 municipios do centro da provincia, Lugo, Friol, Guntín e Palas de Rei. En total son 36,3 kilómetros, dos que 14,3 kilómetros están percorridos polo camiño primitivo. Perdón, presidente, pensei que quería... Un momentiño, paren o tempo, por favor. A ver, se siguen sonando os teléfonos, teño que desalojar a sala. Así que fagan o favor, porque non pode haber teléfonos sonando. Os de seguridade, por favor. Continúe, por favor.
Gracias, presidente. Bueno, é evidente que isto interrumpe o pleno. Os señores de seguridade, desalojen a sala, por favor. Identifiquen as persoas. Identifiquen as persoas, por favor. Gracias, continúes. A terceira, a ver se vai a vencida. Falamos, como decía, de 36,3 kilómetros, dos cales algo máis de 14 están percorridos tamén polo camiño primitivo, que, como ben saben, foi declarado Patrimonio da Humanidade no ano 2015. Bueno, señores de seguridade, desalojen por completo o salón de plenos. Pois continuamos a sesión. Perdone usted esta interrupción, pero... Non é culpa súa, ni moito menos. Absolutamente disculpado e agradecido tamén polo comportamento. Decíamos que efectivamente esta estrada, titularidade da Diputación Provincial, é coincidente en moitos puntos durante prácticamente a metade do seu trazado co camiño primitivo que, como ben sabe, é Patrimonio da Humanidade e que durante este último ano, estou collendo o teléfono para mirar os datos máis actualizados, pois foi percorrido, como ben saben, por uns 8.000 veciños, 8.000 peregrinos, o que vai ata agora, pero anualmente máis de 20.000 personas percorren esas estradas ou percorren esos camiños en dirección a Santiago, concretamente tamén na parroquia do Burgo. Bueno, como ben saben, isto tampouco é un tema alleo a esta corporación, porque no ano 2018 xa se aprobou por unanimidade unha iniciativa para apostar polo desdobramento desta vía nesta institución provincial. E incluso se traballou dende a Diputación Provincial dende o ano 2006 cun goberno do Partido Popular, por cento, ao fronte desta institución, para facer unha circunvalación á parroquia do Burgo que dera seguridade aos seus veciños, que mellorara os tempos de recorrido e, sobre todo, tamén que dera esa seguridade viaria necesaria aos peóns e aos peregrinos que circulan por esta zona. Falamos dun espacio moi transitado, con volumen importante de tráfico peatonal e que ten numerosos riscos. Estivemos reunidos en moitas ocasións cos veciños do Burgos, que volvo a saludar de novo a unha parte deles ou unhas representantes deles. Mantivemos xuntanzas e todos nos trasladan a preocupación de cada día cando circulan pola súa población, ben sexa andando ou ben sexa en vehículo, o risco de atropelos, o risco de accidentes que se teñen. A mí gustaríame que viran calquera día, ás 9 da mañá, ás 10 da mañá, calquera momento da mañá especialmente, que cando máis peregrinos hai, cal é a situación da estrada. Eu non digo que evidentemente non poidan pasar por ali, son benvidos os peregrinos e todo o que queremos é que veñan máis, pero é unha situación de risco real. A estrada é moi estreita, hai un núcleo de población onde todavía se estreita moito máis a vía e un risco moi evidente para os peóns
e para os peregrinos moi especialmente. Por iso, dentro do Partido Popular, traemos esta moción. Esta moción, porque ademais neste mesmo salón de plenos se dixo claramente, eu quero utilizar as verbas do señor Rivera, o Camiño de Santiago é fundamental, e efectivamente é fundamental para a provincia de Lugo, é fundamental para Galicia, e o que temos é que garantir a integridade, a seguridade e, sobre todo, a boa imaxe do Camiño tamén para quen nos visita, porque son os altavoces que despois van falando ben ou regular ou mal da nosa provincia ou das nosas vilas cada vez que van viaxando ou retornando ás súas casas. Por iso creemos que é importante. E sabemos que se fixo traballo desde esta Diputación por mellorar esta vía, témolo que recoñecer. Asfaltáronse numerosos puntos, temos aquí o cadro dos investimentos que se fixeron nos últimos anos. E son investimentos que hai que agradecer e que hai que recoñecer. Pero tamén é importante dar seguridade a eses peóns. Existe, como ben saben, feita polo da Diputación unha senda peonil nunha zona deste camiño que está sendo moi útil e moi segura para os peregrinos. E creemos que hai que seguir estendéndoa. Por iso, propoñemos que a Diputación aposte polo Camiño de Santiago, aposte polo Camiño Primitivo e aposte por dar seguridade aos peregrinos. E entendemos que tamén hai que apostar pola circunvalación do Burgo. Por qué? Para dar seguridade aos conductores e aos veciños desa vila. E para quitar esa enorme intensidade de tráfico entre as casas que se sufre ou que se padece cada día. E isto falámoslo neste salón de plenos no ano 2018, aprobado por unanimidade. Remato xa con dúas frases, presidente, inda que termina no tempo. Recordar que se debateu aquí por unanimidade no 2018, que se debateu en xaneiro de 2020, se trouxeron preguntas tamén a este pleno, e que en febreiro, sí, aí sí que non saliu por unanimidade, sino que votaron en contra deste goberno. Pedimos que recapacite. Moitas gracias. Moi ben. Pois nada, por o Grupo Socialista ten a palabra para fixar a posición do grupo don Pablo Rivera. Sí, moitas grazas. A min pareceme ben, pero creo que convén, como se dixo no 2018, como dixo o seu compañeiro Poi tamén en febreiro do ano 22, falar un pouco de onde vimos, cara onde vamos e por que estamos onde estamos, non? Porque, evidentemente, claro, a circunvalación comeza a traballarse no ano 2006, sendo Francisco Cacharro presidente desta institución, se continúa con goberno presidido por José Ramón, pero, claro, entre medias, pois, evidentemente, se produce unha serie de dificultades que vostede está obviando e que creo que non son un tema menor para a creación desa circunvalación, que son, como ben sabe, paralizadas por patrimonio por mor da capela de San Bartolomeu, por pasar a menos de 40 metros de distancia, e tamén por unha cuestión de que eso de que di que todos os veciños están de acordo, maioritariamente pode que sí, pero hai algúns que lles afecta por cuestións de intereses privados ou vinculados co camiño que non están tan de acordo con esa circunvalación, cuestión que derivou, como moi ben saberá tamén, en algún tipo de recurso xudicial estimado parcialmente. Eso fai que se ve no ano 18, se aprobou por unanimidade, tamén se pode ler a acta dese pleno, se dixo na medida das posibilidades e de acordo ca súa viabilidade técnica, cuestión que, despois de estar analizado cos técnicos, parece moi complicado. Que é o que fai o Partido Socialista nese caso, se tanto lle preocupa a seguridade? Bueno, pois o Partido Socialista, nese caso, o que fixo foi invertir 610.000 euros no aglomerado en quente desa vía, en máis puntos, e deixouna, como decía un compañeiro meu de partido, decía, quedou niquelada. O sea, a carretera quedou perfecta, niquelada. Non hai queixa ao respecto. Claro, nós o que propoñemos é, se a circunvalación, ao mellor, non é algo viable e tanto lles preocupa a seguridade, poden facer o mesmo que están facendo a Xunta de Galicia no Camiño francés, que establecer unha senda peonil que garanta a seguridade dos peóns e desa maneira así ganamos o ancho suficiente a estrada para que pase a ter certa seguridade. Por ali pegada ou por outro lado. Eu non sei por que se empeñan tanto en que ao final a Diputación lles teña que resolver absolutamente todos os problemas. Eu digolle máis. Eu, se fora concelleiro do Partido Popular en Lugo, ainda que este na oposición e gobernando na Xunta, eu o que faría sería tirar porque se faga realmente esa senda peonil e non disparar contra a Diputación. Sinceramente, é o que faría. Mira, a súa concelleiro que fora candidato en Láncara por Partido Popular, incluso, pois trouxo para ali unha senda verde, non pasa nada. Aí en Baleira hai senda verde, na carretera de Porto Marín hai sendas verdes.
Entonces, bueno, pois eu creo que xa que eso do Xacobeo serviu para subvencionar tantas orquestas, que non me parece mal, que a festa tamén é importante, pois podía pagar esta festa, o mellor plantear pagarse esta festa, porque me parece unha cuestión de recibo, que non podemos engañar é a xente. Vostedes teñen capacidade, isto xa llo dixen o señor Poi no ano 18, no ano 22, e o dixen no ano 18 que, e me reitero, daquelas ainda estaba sin arranxar a estrada, e foi este presidente que na finalizou, e polo tanto me reitero no que dixen, non vou a cambiar absolutamente nada cando se fan esos investimentos, e a Xunta de Galicia ten capacidade para apoiar o Camiño de Santiago, pois non sei por que no Camiño Primitivo non aposta por facer esta senda peonil, que melloraría a seguridade. Se non pode ser pegada á estrada, pois que circunvale, que a faga, porque ten capacidade, ten cartos, ten fondos europeos para facelo, e o que non acabo de entender é por que non o fai, porque en lugar de, como concelleiro do Partido Popular que goberna na Xunta, non propón algo interesante para Lugo. Eu volvo a repetir, eu creo que esa é a política xeitada. Si vostede ten capacidade ou realmente a ten para poder impoñer algún criterio, pois faga algo de ben por os veciños do Burgo, que é, basicamente, pois tratar esa senda peonil e que a asuma a Xunta de Galicia como fai en moitos sitios, pode ir por aí adiante. Bueno, a ver, en moitos sitios non, xeralmente donde goberna o Partido Popular, que é o triste da cuestión, non? Entón, é unha pena que pois por pouco pode ser, se xa dice que é pouco, pois pouco pode ser tamén para a Xunta de Galicia, que ten, non sei, miles de millóns de euros de presupuesto. Entonces, eu creo que estírense un pouco, pensen nos veciños do Burgo, veñanlles cunha solución que seguro que nos agrada a todos, que estamos contentos e lles arranxe unha cuestión de seguridade vial importante. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Por o grupo do BNG, dona Iria Castro. Grazas, presidente. Ben, eu vou ser tamén moi breve, despois da intervención do compañeiro Pablo Rivera, que xa argumentou bastante ben a nosa posición. Creemos que dende este goberno provincial tentan atenderse ás necesidades das vías de comunicación da provincia e tentase facelo no menor tempo posible, tendo en conta o que vostedes xa saben. 4.517 km de longitude, a máis extensa do Estado español. E tamén é certo, como xa se comentou, que hasta este momento levanse investidos nesta vía 610.000 euros, a altura precisamente de San Vicente do Burgo, para mellorar comunicacións e seguridade vial e favorecer a comunicación con concellos como Guntín. Pero este asunto de hoxe, esta moción é recurrente, tal e como nos acaban de lembrar, ven dende atrás, dende 2018 e posteriormente trouxo o pleno unha outra vez, 2020, 2022, 2023 e este ano 2024 cos mesmos acordos. Creación dunha variante e creación dunha senda peonil. E como comentaba o compañero Pablo Rivera, sabemos que o Camiño de Santiago goza de especial protección autonómica, como debe ser. E dende o 2018, de feito, o PP leva feitas unhas cantas sendas peonís na provincia de Lugo. A pregunta sería, cantas sendas peonís fixo a Xunta e cal foi o impedimento da Xunta para non facer unha senda peonil en San Vicente do Burgo cando levan dende 2018 tan preocupados por ela? En Portomarín, en 2020, na LU 633, senda peonil e ciclista de 260 metros de longitude, 284.000 euros. En Samos, en 2021, antes de que gobernáramos nós, 14.500 euros de senda peonil. Palas de Rei 2021, 45.000 euros de investimento en senda peonil. Aquí en Lugo, en Carballido, 1,3 kilómetros de senda peonil, 185.000 euros. Despois de todos estes exemplos, a min xúrdeme unha pregunta que seguramente me poden responder. Cal é a razón pola que o PP lucense non moveu un dedo para que a Xunta actuase e fixese unha senda peonil no Burgo? A min como veciña realmente non me parecería adecuado que se todos estes anos o tiveron na man vostedes, os deputados de PP solicitar a algún dos organismos como Turismo de Galicia, Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, a posibilidade de construíla e non o fixeran. Pero estou segura que non lo van a comentar agora, que fixeron todo o que estuvo na súa man para facer a senda peonil. Grazas. Gracias, dona Iria. Segundo turno, señor Mejide. A verdade é que eu non sei se os voceiros do BNG e do PSOE se queren rir dos veciños do Burgo, se queren rir desta corporación, ou intenta facer un exercicio de manipulación xa fora de toda a regla e de toda a media da que estamos aquí acostumbrados. Pero claro, que están citando estradas e vías que son titularidade autonómica, como vostede sabe.
Vostede sabe que o mantemento do Camiño de Santiago é integramente responsabilidade da Xunta de Galicia, está pagando desde Xacobeo. E vostede sabe que esas vías que citou, quedome, por exemplo, ca última, ca de Carballido, é nunha vía que precisamente esa estrada é titularidade autonómica. E sabe que se fan esas intervencións en esas vías de titularidade autonómica para garantir a seguridade viaria dunha vía de titularidade autonómica. Hasta aquí ben, non? Pois, nesta vía da que estamos falando, a LUP da que estamos falando é unha vía de titularidade provincial. Hasta aquí seguimos ben o argumento, non? Entón, se é unha vía de titularidade provincial, a seguridade viaria nunha vía de titularidade provincial, hasta onde eu sei, é competencia da Deputación Provincial de Lugo. Non sei. O mellor ahora cree que... O mellor ahora vai ser competencia, non sei, do farmacéutico da esquina ou do señor que teña por ali unha granxa de polos. Non o sei, pero será, digo eu, da titularidade da Deputación Provincial. Entón, pidamos sendas peonís a Xunta de Galicia, onde precisamente as está facendo por seguridade viaria. Agradezco que enumerase ese listado, porque é certo que se está facendo un investimento moi importante, pero estáse facendo eliminando puntos perigosos en vías de titularidade autonómica, evidentemente. E o mantemento do camiño faino integralmente dentro da Xunta de Galicia. Por tanto, non manipulen, porque están faltando a verdade. Aquí a responsabilidade da seguridade viaria dos peregrinos e dos veciños do Burgo é da Deputación Provincial. Por eso pedimos unha circunvalación, porque non só están inseguros os peregrinos, sino os conductores, os peóns, os pequenos cando salen a xogar, os señores cando salen a pasear das súas casas no núcleo de Burgo. Non se centren só nos peregrinos. Pero para vostedes igual non é importante levar a cabo a súa labor de seguridade viaria, pero é que vostedes son os responsables. Son os titulares, teñen a titularidade desa estrada. E nós o que pedimos é ese labor de apoio. A min, o que me extraña é que nun mesmo pleno se diga que o Camiño de Santiago é de vital importancia para a provincia e que 2 mocións máis tarde que o faga a Xunta, que a nos danos igual, que se desentenda. Oiga, miren, coherencia e un pouco de respeto. Un pouco de respeto aos 442.000 peregrinos que chegaron a Galicia o ano pasado, os 20.713 que percorreron esa estrada do Burgo. Pero, sobre todo, un pouco de respeto aos veciños do Burgo que cada día sufren esa inseguridade. Cada día ven que poden ser atropelados ou que poden ter un accidente cando van nos seus coches. O que pedimos é eso. E é un problema que venden do ano 2006. Que houve varios proxectos, que houve varias alegacións, pero que xa estaban resoltos. Que o que falta é investimento e ganas de traballar. Nesa mesma estrada hai unha senda que fixo a Deputación Provincial. Continúena. É o que pedimos. De verdade, é que é moi difícil ser cordial e intentar ser elegante con vostedes porque non hai maneira de traballar. Gracias, señor Mejide. Segundo turno, señor Rivera. A ver, pódese seguir sendo cordial, que tampouco somos tan malos. Digo eu que, a ver, como el perro del hortelano, ni come ni deja comer. Unha sendiña, por favor, é o único que lles pedimos. Que se estírense un pouco, que eso costa 4 perras pa Xunta, non engañen os veciños, porque miren, o concepto que decía Manquiña, e vostede nas súas propias intervencións se contradí, porque aí intentando darlle a volta a tortilla, decir que ten que ser a Diputación a que manteña o Camiño de Santiago, non é que os titulares das estradas teñan que garantizar a seguridade vial no Camiño de Santiago. Está moi equivocado. O que ten a competencia a manter a ruta xacobeas e o Camiño de Santiago ten a obriga de garantir a seguridade vial, que non se entera nin do que di. O acaba de decir vostede así, señora Meijide. Polo tanto, vostede acaba de darlle a solución aos veciños do Burgo. Non nos engañe. Vostede ten capacidade, competencia e obriga de garantir a seguridade vial a peregrinos e, de paso, tamén aos veciños, se asume o desenvolvemento, a construción dunha senda peonil, que o fixeron concelleiros seus do PP ainda estando na oposición en moitos concellos que tiraron por facer sendas peonís e non pasa nada, e o mérito é seu. Mira, así ainda podría aplicarse o conte, que eu creo que se equivocan en esa estrategia de non facer por non facer. Eu cabréame bastante, indígname o feito de que vostedes non poñan un peso na provincia de Lugo nin no concello de Lugo, porque
iríalle mellor sendo concelleiro do Concello de Lugo se aposta por facer esa senda peonil, que saen todos ganando, os veciños, nós, e ademais sería un pouco condescendiente con esta Diputación que xa bastantes cargas ten, xa arreglou con 610.000 euros a estrada por facer unha senda peonil. Que pasa? Que pasa no Burgo, señora Meijide? Por que o fan 200 metros ou 500 metros máis para aló e non o fan no Burgo? O mellor hai que preguntar eso, Por que a Xunta actúa conscientemente noutros concellos desta provincia e se nega sistemáticamente, a pesar de habelo perdido, a facer cuestións deste calado, que tampouco considero que sea, a senda peonil, ten o seu coste, pero tampouco vai ser unha animalada. E, sinceramente, o penso. Vostedes sustentan a competencia do mantemento integral das rutas xacobeas e, polo tanto, a obriga de garantir a seguridade vial nesas rutas xacobeas. Non é cuestión da estrada, home, iso é unha milonga, iso é unha excusa para traer aquí isto e saltar por peteneras porque habrá algo no Burgo que lles chirríe, porque senón non o entendo. A verdade que non o entendo. Muchas gracias, señor Rivera. Turno ahora para o BNG. Doña Iria. Moitas grazas, presidente. A ver, eu estou seguro que esta palabra lle vai sonar. Convenio interadministrativo. Así ven? Sí, ben, todo ben? Entende que a Xunta pode facer un convenio ca Deputación se a estrada é competencia da Deputación é igual que a Xunta faga unha senda peonil? Hasta aquí, todo ben? A mí o que me parece mal é que nos acuse a nos de difamar cando non estamos dicindo ningunha mentira, cando acabo de falar destas sendas peonís que fixo, e que lles venda a esos veciños do Burgo, porque aquí hai dúas cousas. Unha, ou prefiren non facer nada desde a Xunta para seguir vendendolles fume aos veciños do Burgo e traer isto de forma reiterada ano tras ano, ou en realidade é que cando van a Santiago ninguén lles fai caso. Hai esas dúas cuestións, pero siguen vindo aquí martilleando con que é un tema da Deputación cando terían na súa man, cando terían na man da institución que gobernan, facer unha senda peonil. E sería máis sinxelo. E non viríamos aquí e isto, pero vostedes realmente o que queren é seguir martilleando contra esta institución provincial e contarlle aos veciños e seguir vendéndolles fume. Desde esta institución xa asumimos moitas competencias que non son nosas e que serían competencia da Xunta de Galicia e aquí seguimos e seguiremos facendo e axudando os veciños en todo o que poidamos e por iso esa estrada ten todo ese investimento. Pero vostedes poden seguir traendo aquí esta moción durante anos e anos para vender aos veciños eso, pero a realidade é que teñen vostedes a solución na súa man. Grazas. Moitas gracias, doña Iria. Xa turno de peche, señora Meijide. O Pleno da Corporación insta o equipo de goberno provincial a mellorar a seguridade viaria na estrada LUP 2901 de titularidade da Deputación Provincial, construindo unha variante da estrada provincial ao seu paso pola parroquia de San Vicente do Burgo no término municipal de Lugo e habilitando unha senda peonil paralela ao tramo que coincide co camiño primitivo. Miren, como comprenderán, habilitar unha variante nunha estrada provincial é competencia provincial. Fágano, como digan, o que lles dé a gana, manipulen o que lles dé a gana, que estamos xa fartos das manipulacións do señor Rivera. A verdade é que, polo menos, dixo verdades ao gran investimento que fai a Xunta de Galicia na seguridade no camiño. A verdade é que hai que recoñecerlle que, polo menos, viña documentado, algo que non pode decir o señor Rivera. Pero sí que se fixeron moitos investimentos en Lugo, pero é importante a titularidade, porque a Xunta, nin o Camiño, nin o Xacobeo, pode actuar sobre unha vía que non é dela, porque é LUP 2901. É dentro desos 4.300 kilómetros de estradas que ten a Deputación. Pedimos seguridade para todos, non se centre na senda peonil. Toda a vía necesita seguridade. Gracias. Rematado o debate, sometemos a votación. Votamos. Señor Miguel, tiña que haber entrado antes, non pode exercer o dereito a voto. Bueno, votos emitidos... No. Isto está... Alguén pulso aí que non está. Había 12, por tanto non pode ser. Repetimos a votación. Pero usted non pode votar porque estaba fora do salón de plenos. Votamos.
Votos emitidos 24, votos a favor 12, en contra 12, non hai abstencións. Temos que repetir a votación por empate. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 12, non hai abstencións, queda, por tanto, rexeitada por voto de calidad de presidencia. Pasamos ao punto número 11, que é unha moción do Grupo Popular para instar o Goberno de España a retirar a nova proposta do mapa de concesións estatais de liñas de autobús que suprime paradas en 10 concellos lucenses. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención do vicepresidente don Efrén Castro Caloto e dos señores e señoras deputados doña María del Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserio e dona Marisol Morandeira Morandeira, membros do Grupo Provincial Socialista, e da señora deputada doña Iria Castro Fernández, membro do Grupo Provincial do BNG, acorda dictaminar favorablemente a moción presentada e leválo a pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñernos a iniciativa, o Pleno ten a palabra o señor Amejide. Moitas gracias, presidente. Entendo perfectamente que Miguel Fernández se retrasase para votar eso, porque debe ser duro para un concelleiro de Lugo estar votando en contra dos veciños que defendeu. Eu sei que a mellor fe posible durante tantos anos o frente da Concellería de Medio Rural e tamén os veciños do Burgo, por descontado. Entendo que non lle apetecese votar esta moción. Pero, bueno, cambiemos de guión ou cambiemos de tema e vamos a acreditar unha vez máis eses ataques constantes do Goberno Central á provincia de Lugo concretamente. A ver con que excusa nos salen agora dende o Partido Socialista para xustificar outro novo ataque frontal á comunicación, á mobilidade, ao asentamento poblacional, ás oportunidades na nosa provincia. A ver agora con que nos sale o Partido Socialista para decir que as medidas de Pedro Sánchez de seguir illando as zonas máis rurais do noso municipio están ben. A ver agora con que nos suspende. Miren, Lugo é a provincia máis illada. Díxeno durante este pleno e non me vou a cansar de repetilo ata que isto se solucione. Quedamos fora da alta velocidade por culpa do goberno do Partido Socialista co apoio do BNG. A alta velocidade non vai a vir á provincia de Lugo pola condena de Pedro Sánchez e o BNG. Digan o que digan, non vai a vir. Como non vai a vir o corredor atlántico de mercadorías, como están abandonando na zona da Mariña o FEBE, mentras é gratis en Asturias e Cantabria, os galegos pagámolo e, encima, cada vez non lo desmontan máis. Como a A6 leva 2 anos cortada, aínda que lle parece un éxito ao señor Rivera que leven 2 anos intentando reconstruir unha ponte. Como non se están mantendo, ou máis ben se están abandonando as nacionales e as autovías que temos na nosa provincia. Como seguimos sin a A54, como teñen nun caixón a A56, a 74 ou a 72. E podría seguir. Lugo está illado. Desde que está Pedro Sánchez ao fronte do goberno, desde que o PSOE e o BNG pactan para ter ese señor en Madrid, cada vez se nos ataca con máis contundencia. E agora, o último, o enésimo ataque é incomunicalo por bus. Quítaronos o tren, quítaronos as frecuencias, as carreteras están destrozadas, pero agora directamente quítanos as paradas de bus. Pero que non o digo eu, dio o seu novo mapa concesional para Galicia. Quitan, se non me fallan os cálculos, 23 paradas en Galicia. O 43% desas paradas en Lugo, 10. Afectan a Pontenova, as Nogais, a Baralla, a Chantada, a Guitiriz, a Meira, a Monterroso, o Corgo, a Palas e a Quiroga. Pero non só a estes concellos, porque tamén afecta aos que están no entorno que utilizaban esas paradas de autobús para poder desplazarse dentro de Galicia, pero para comunicarse co resto da meseta. Pero gracias ao PSOE e gracias ao apoio necesario do BNG, a partir de agora non poderán utilizar ese transporte urbano, non poderán utilizar o bus. É dicir, deixáronos ata sin bus. E vostedes son os que defenden o asentamento poblacional, o rural de Lugo, vostedes son os que defenden a nosa provincia. Cando o maior ataque estamos sufrindo dende o seu partido, dende Madrid, dende que está Pedro Sánchez ao goberno. E vostedes non só aplauden, sino que sonrín.
senón que sorrín. Miren, isto no seu día xa o intentaron, e parouse. Gracias á presión veciñal, gracias á presión política, parouse. E tiveron que desmontar toda esa proposta. Pero agora intentaron, pola porta de atrás, sacala de caixón e impoñela, sen falar cas comunidades autónomas, sin ter en conta as alegacións que se presentaron no seu día, insistindo en aislar todavía máis, outra vez máis, a provincia de Lugo. Miren, 34.992 habitantes están afectados directamente nestes 10 municipios, pero isto poderíase multiplicar por 3 ou por 4 cos que facían uso destas paradas. Casi 4.000 viaxeiros neste ano, que non poderán coller o bus porque os señores do Partido Socialista dende Madrid lles pareceu boa idea retirarlle esas paradas. Isto sin negociar, reitero, con Naide, sin falar con Naide, sin escutar a Naide e sin permitir nin sequera convocar ou negociar coas comunidades autónomas na Confederancia Nacional de Transportes. Por eso, apelando a que algo lles quedará de lucensismo, algo lles quedará de defender a súa provincia, paremos desde esta institución ese ataque frontal que nos están facendo, porque é o enésimo, porque xa yo dixen antes, que nos están metendo nun pozo sin fondo, e cada día dende Madrid nos están botando caldeiros de auga para intentar afogarnos. Gracias, señor Mejide. Por o grupo do BNG ten a palabra don Daniel García. Ben, dende o Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego xa trouxemos a este mesmo pleno provincial unha moción en abril do ano 2022 relativa á proposta inicial de actualización das concesións de transporte colectivo por estrada do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana. Esta moción que demos traslado foi debatida conxuntamente coa moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar ao Goberno Central manter como mínimo o actual número de paradas de liñas estatais de autobuses na provincia de Lugo. Presentamos aquela moción no momento no que a lei estaba en fase de tramitación co obxectivo de fixar dende a Diputación de Lugo unha posición firme en defensa do transporte público, neste caso das liñas estatais, como un servicio público básico que debe atender ás diferentes necesidades e realidades sociais e territoriais dos concellos da provincia, eminentemente rurais e cunha elevada dispersión xeográfica da poboación. No proxecto inicial, a actualización do mapa de liñas nacionais regulares implicaría a supresión de 9 das 15 paradas que estes servizos de longa distancia ofrecen na nosa provincia, afectando na súa grande maioría as comarcas da montaña e do sur, o que afonda na carencia de servizos de transporte público e mesmo de vías de comunicación axeitadas nesta zona. Na provincia de Lugo eran 11 os concellos afectados, a Pontenova, Meira, Guitiriz, O Corgo, Baralla, As Nogais, Pedrafita, Palas de Rei, Monterroso, Chantada e Quiroga. Porén, o total de paradas eliminadas en Galicia ascendía a 23. Dende o Grupo Provincial do BNG en Lugo, seguimos apostando por unha lei de mobilidade sostible que recolla claramente a aposta polo transporte público de viaxeiros, adecuando ás necesidades da poboación as características do servicio e as súas interconexións. Necesitamos apostar por un transporte máis sustentable dende o punto de vista económico e tamén ecolóxico. O borrador da lei non tiña en conta a mobilidade rural, non atendía aos intereses do territorio e únicamente se rexía por criterios económicos de rendibilidade ou por razóns que benefician as grandes urbes ou as zonas metropolitanas. Foi este motivo o que nos animou a impulsar unha campaña de recollida de sinaturas denominada Queremos un autobús, naqueles concellos cunha maior afectación e que finalizou coa entrega de máis de 1.000 sinaturas no Congreso dos Deputados a comenzos de outubro de 2022 trasladadas polo noso compañeiro en Madrid, Néstor Rego, a través dunha moción dirixida ao propio Ministerio. Non lle vou permitir, señor Ameixide, que minta sobre o apoio do BNG neste tema. Dende o BNG exiximos no seu día a ratificación do Goberno Central e solicitamos a comparecencia da ministra no Congreso e exiximos a incorporación das liñas oprimidas na proposta inicial para garantir o dereito da cidadanía do rural a acceder á mobilidade en condicións de igualdade.
O BNG seguirá exixindo ao Ministerio que reformule a proposta e priorice o mantemento dos servizos de mobilidade como servizos públicos esenciais, polo que anticipamos o noso sentido do voto favorable novamente en defensa dos intereses e servizos á cidadanía de toda a provincia de Lugo. Moitas grazas. Muchas gracias, don Daniel. Turno ahora para o Grupo Socialista. Dona Pilar. Señora Meijide, quedoulle maravilloso posado de verano, con inclinación de folio perfecta hacia a grabación do vídeo, e podolle dicir que traballa vostede ben a posta en escena. Pero mire, eso aquí, o speech ese para o vídeo é o de menos, porque vostede iniciaba a súa intervención preguntándonos a ver con que excusa saltamos, con ninguna. Somos igual de realistas que cando se debatiu este asunto con anterioridade aquí no Pleno. Pasa que vostedes repítense máis que un loro buscando oportunidade porque xa non saben con que sair. E entón vostede ven aquí, repítese como un lorete e pensa que os demais llevamos a dicir cousas diferentes. Pois non é verdad, mire. O que realmente lle importa ao PP sobre infraestructuras son os contratos das infraestructuras. Por eso, cando vostedes quixeron castigar a este país, a Galicia, dixeron ya a Ana Pastor e ao señor Mariano Rajoy que deixaran todos aqueles proxectos metidos nun caixón, sin executar, e mesmo se atreveron a indemnizar a empresas as que non lles deixaron executar os proxectos das infraestructuras. O que lles importa é pedir agora responsabilidades. O que lles importa é non pedir responsabilidades a quen executou a ponte de Pedrafita que caeu cunha baixa dun 30% na adxudicación. Señora Meijide, sexamos serios, home, se falamos de infraestructuras e falamos con rigor e con seriedade, non poden vostedes intentar buscar culpas noutro lado, porque vostedes, nesta moción, o que reflexan é unha desas especialidades súas que a vostede, ademais, lle gusta lucir nos vídeos das redes sociais. Ocúpome das competencias dos demais e agocho o que non quero exercer cas miñas propias. Iso é o que fan. Pintan un panorama tremendista, tal e como acabamos de ver aquí, cunha cortina de fume para agochar precisamente as súas responsabilidades no deseño do transporte de viaxeiros no interior de Galicia, do que moitos concellos somos grandísimos perxudicados, señora Meijide, grandísimos perxudicados. Miren, vostedes, excusa tras excusa, o certo é que non veñen exercendo as súas competencias, que é o que terían que facer. Xogan con elementos como menos paradas, menos rutas, un panorama tremendísimo, menos servicios, pero esquecen dicir que o que elimina a proposta estatal son traslados intracomunitarios. Creo que entende perfectamente a palabra, é fácil de comprender, intracomunitarios, entre comunidades autónomas. Polo tanto, ou dito de outro xeito, o que o Goberno fai é racionalizar as rutas intercomunitarias, por exemplo, de Coruña a Madrid, pero non lle impide, e deberían de facelo aos gobernos autonómicos, como é o caso da Xunta de Galicia, reforzar e desenvolver as súas propostas complementarias, que é o que non fan desde a Xunta de Galicia. Así nos teñen abandonados no interior, que perdemos horarios e que perdemos liñas para poder, por exemplo, comunicarnos coa capitalidade da provincia. O Goberno galego é o que ten que habilitar o servizo de lanzadeiras que coordine para poder levar as persoas ás paradas das rutas nacionais e, sobre todo, asumir na rede galega desprazamentos interiores que teñen absolutamente abandonados e que estaban cubertos cunha rede diseñada con criterios decimonónicos. Teñen que actualizarse, señor Ameijide. A moción queixase de que o novo mapa de transporte suprime os tráficos dentro da propia comunidade autónoma que viñan prestando ata agora. Se o traducimos ao linguaxe ordinario, podemos entender que a Xunta de Galicia o que quere é que o Goberno do Estado asuma a rede do transporte galego que non son vostedes capaces de desenvolver dende a Xunta de Galicia. A moción minte cando di que o mapa racha co equilibrio territorial, porque alude ao equilibrio territorial dentro de Galicia, que é unha suposta eiva que vostedes achacan ao Goberno central cando é unha eiva autonómica. Ademais, e cun abraiante descaro, din que o mapa entra en contradición coas necesidades de comunidades como a galega. En realidade, o que a Xunta de Galicia quere dicir é que o novo mapa racionaliza o estatal e o facelo obriga a Xunta de Galicia a facer o seu traballo, cousa que hasta ahora non fixo porque neses casiños puntuales estaba coberta pola rede nacional. E logo, vindo dunha administración que, por poñer un exemplo, ten como ten a Estrada do Folgoso do Caurel, que se veñan vostedes a preocupar aquí polas comunicacións nesta provincia, señora Ameijide, permítame a expresión, ten narices.
ten narices, que vostedes se preocupen polas comunicacións cando teñen como teñen os veciños do Caurel e a súa contorna. Mire, eu voulle poñer un exemplo da interpretación sesgada das cousas que fai o PP. E creo que non me vai a dar tempo nesta intervención e voulle a facer na segunda, para non arriscar. Moitas gracias, señora Porto. Señora Mejide, segundo turno. Moi mal tel que estará a cousa cando a señora Porto ten que ir a unha adjudicación do ano 90 para falar dun ponte que caeu no ano 2022, precisamente despois de que o Goberno Central investise 26 millóns de euros nunha obra, terminase a obra, pagase a obra e caese a ponte. A verdade é que hai que vivir para ver, de verdade, ver para creer, o que a manipulación que poden facer dende o Goberno e dende o Partido Socialista. Fale da 54 que teñen parada, fale da 56 que está no caixón, fale da 74, fale da 72, fale das nacionales que se están habendo accidentes todos os días, por non decir cousas peores. Fale deso. Fale dos servicios de transporte ferroviario que nos quitaron, fale do AVE que non vai a vir, fale deso, se queremos, e falamos de infraestructuras, e falamos de illamento. Miren, falamos de transporte por carretera. Vostedes o que queren é quitarnos os buses e quedar cos cartos, porque non deixan participar as xuntas ou as autonomías no Fondo Estatal para a Sustentabilidade da Mobilidade, porque non queren. Porque queren quedar cos cartos cos buses e nós sin o servicio. Porque agora están propoñendo que os buses que pasan por todos estes municipios que citamos antes, por exemplo, Guitiriz, por exemplo, Meira, por exemplo, a Pontenova, que gobernan vostedes, Agora dígalle aos seus alcaldes, algunha deles aquí presentes, que o bus que antes que pasaba por diante ahora non vai poder facer a parada, porque o señor Sánchez non quere. Mentras en Galicia se reforzan, 26 novos municipios son atendidos por servicios Intercity Express dende que houve o cambio de goberno, o último cambio de goberno. 8 servicios máis, por exemplo, entre a conexión Lugo-Coruña. E se quere, sigo lle dando reforzos de servicios de transporte por carretera dende a Xunta de Galicia son os últimos meses. O único que lle pedimos con esta moción é algo moi simple, señora Pilar Porto, é que non nos quiten o pouco que nos deixaron, porque non temos tren, porque non temos autovías, porque non temos prácticamente nin estradas, e agora queren nos quitar hasta o bus. E iso é o que non lles podemos permitir. Entenderán que non lles vamos a permitir. E agradezo, ademais, que o Bloque Nacionalista Galego sexa valente e vote a favor. Cando digo que é cómplice porque puxeron a Pedro Sánchez ao fronte. Pero, se nunha decisión puntual como esta son valentes, tamén é digno de recoñecer e de aplaudir. Ogallá sean valentes e voten a favor desta iniciativa hoxe neste salón de plenos. Porque non pode ser o compadreo que se está vivindo dende o Partido Socialista local e provincial con Pedro Sánchez, mentres nos ataca directa e contundentemente a provincia de Lugo día tras día, semana tras semana. Vostedes non pintan nada no goberno de Sánchez en Madrid, porque é un ataque constante e brutal contra a nosa provincia cada día, e vostedes aplauden e excúsano. Moitas gracias, señora Mejide. Segundo turno para don Daniel. Ben, non é un acto de valentía, senón un acto de coherencia cos nosos compañeros que levaron a moción anteriormente. Ben, o Ministerio debe priorizar ou manter os servicios de mobilidade como servizos públicos esenciais. As liñas de bus nacionais, ademais de nexo de comunicación entre concellos, son empregadas por unha parte importante da veciñanza como única opción de transporte público, xa que a Xunta nin se lle espera, como ben dixo a compañeira Pilar. Por este motivo, dende o Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego, imos seguir exixindo que a nova Lei de Mobilidade respecte e manteña as paradas de autobús no rural lucense. Estas supresións prexudicarían a gran número de veciños da nosa provincia, das comarcas afectadas e da súa contorna, relegadas a dúas opcións, ou ben realizar trasbordos, o que conlevaría un claro retroceso, ou desplazarse 30 ou 40 kilómetros cara a outras poboacións con máis habitantes. A lei debe ter en conta a mobilidade rural e atender aos intereses do territorio e non rexirse únicamente por criterios económicos de rendibilidade ou por razóns que benefician as grandes urbes ou as zonas metropolitanas. Moitas grazas. Gracias, don Daniel. Señora Porto. Está vostede moi indignado, señora Mejide, non sei que lle pasa, que anda nervioso últimamente, pero mire, o exemplo que lle iba a poñer antes.
Se a Xunta de Galicia, vostedes din que o novo mapa do Ministerio reduce un 47% as rutas, un 53% das paradas, pero só lle afecta a un 11% da poboación que antes tiña ese servicio, como se entende? Como poden explicar vostedes isto? Pero mire, falan de condeno rural, dramatizan, falan de que agora non hai estes percorridos nin estas paradas, di vostede que lles quitamos os buses e que queda o goberno do Estado cos cartos, victimizan. Eso non é xeito de traballar. Eu voulle poñer un exemplo do meu concello, non fai moitos anos. Os usuarios de bus podíamos coller 2, 3 buses a mañá para vir a Lugo e volver. O mesmo nos pasaba pola tarde. Agora non. Agora temos que vir ou moi cedo pola mañá e quedar a comer en Lugo, dificilmente podemos regresar á hora de xantar a Antas, e pola tarde 3/4 do mesmo. Quen é responsable? A Xunta de Galicia. Mire, os nosos pensionistas, que cobran alrededor de 700 euros, a maior parte deles, teñen que pagar un taxi para vir ao ULA, a Lugo, que lles cobra, xenerosamente, 50 euros e os espera hasta que volven a sair. Señora Meijide, se falamos de servicios públicos no rural, o Partido Popular non está en posición de darlle exemplo a ninguén. A ninguén, nin en sanidade, que recortan orzamento e recortan facultativos, nin en educación, que recortan e aumentan o porcentaxe de alumnos por aula e reducen aulas e mestres. Nin en comunicacións, porque a Xunta de Galicia tamén ten as súas eivas en comunicacións e nesta provincia sabémolo ben e temos debatido aquí xa varias veces. Vostedes non son defensores, siquiera, das pensións públicas, señora Meijide, co que temos nesta provincia, votan en contra en Madrid. Polo tanto, vostedes non son nin defensores desta terra, nin son defensores dos servizos públicos. E referiuse ao BNG. E dixo que o BNG era valente. E eu concordo co compañeiro Daniel. Creo que son coherentes coa súa posición. Cousa que vostedes non. Vostedes, cando gobernan, falan dunha forma e cando están na oposición, doutra. Exíxenlle a quen goberna o que vostedes non fan cando teñen posibilidade de exercer esas responsabilidades. Señora Meijide. E iso non é serio. A xente dáse conta desas cuestións. Pero mire, eu o único que lle vou a preguntar para finalizar é cal sería a proposta do Partido Popular fronte a isto, si sería incrementar o número de paradas, si sería un modelo de autobús de principios de século con paradas cada 5 minutos ou que pretenden facer vostedes, porque estas liñas están diseñadas para grandes desplazamentos, non para as paradas que ten que poñer a Xunta de Galicia a servicio dos galegos e as galegas. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Turno de peche. Señora Meijide. Señora Porto, o noso modelo é moi simple. Que non nos quiten o pouco que nos deixaron. É moi simple. E se poden, que nos traigan algo á provincia de Lugo. Pero eso xa igual é pedir demasiado. Observo certa obsesión ca Xunta de Galicia e eu só lles pediría que asuman os resultados. Non estamos para dar leccións, ni moito menos. Pero, hombre, cando se teñen as maiorías absolutas que se teñen na Xunta de Galicia non é precisamente por casualidade, senón porque os galegos confían no goberno da Xunta de Galicia e no presidente Rueda neste caso. Por tanto, un pouquiño de humildade, e quizás esa non é a estrategia correcta, estar obsesionados dese xeito ca Xunta de Galicia. Miren, gracias á Xunta, o 40% dos concellos desta provincia van a ver incrementadas as súas liñas de transporte autonómico no próximo verán. Gracias ao PSOE en Madrid, 34.992 lucenses vaise lles quitar o autobús. 136.000 galegos van a quedar sin paradas. E 9.167 viaxeiros non van a poder coller ese autobús. Moitas gracias, señora Meijide. Vamos ben de torno de pleno, pero ahora pasou usted un pouco. Debeu subir ao columpio e basculouse un pouco máis, non? Basculouse un pouco máis. Mire, no mesmo tono que vostede desarrollaron o pleno, eu teño que dicir alguna cousa. Mire, a verdade é que é moi difícil, entenda ben o que lle vou dicir, non me pense que estou tratando de insultar ni muchísimo menos, non é a minha intención, pero é difícil, moi difícil. Eu creo que non se poden dicir tantas tonterías en tan pouco tempo. Non se pode, porque se vostedes escoitan o vídeo, de verdade, don Antonio, se vostedes escoitan o vídeo, dicir o que dixo aquí,
Mire, menos mal que Pedro Sánchez nos volveu a poñer no mapa das infraestructuras á provincia de Lugo, porque aquí non estaba electrificada a vía a Lugo, non estaba arreglado os túneles de Peares, non estaba feito nada. Tan é así que hai un informe do Consello de Contas do Estado, que se nomeou cando gobernaba o señor Rajoy, que dice claramente que na etapa da ministra Pastor non se conseguiu ningún solo objetivo do ADIZ. Ni uno solo. O dice o Consello de Contas do Estado. Por lo tanto, de que ven presumir vostede aquí? Menos mal que está facendo a maior inversión da historia na provincia de Lugo do ferrocarril. 550 millóns de euros. Sin ter en conta os de Intermodal de Lugo, que, por certo, vostedes romperon ese contrato que deixara contratado o ministro Blanco. Ustedes romperon ese contrato e deixaron caducar esas variantes que ahora dicen que había que facer. Claro, pasado outro montón de anos e Lugo sin tren. Mire, falou vostede da A72. Home, que de vergonza. A A72 foi do Prestige. Puxo no mapa, que a pintou daquela sin moita coherencia, sen poñer outras cosas ao lado, o señor Aznar, nun Consello de Ministros que hubo no Concello da Coruña. A72, o señor Aznar, foi o Aznar do goberno, deixou nada sin facer nada. Volveu a gobernar o PP con Rajoy, non fixo nada. Pero, a ver, usted vai a citar aquí esa autovía. Mire, a A76, despois de marear ustedes a perdiz todo o que quixeron e máis na Serra da Lastra, que hai que ter memoria, porque parece como uns páxaros que anidaban por ali, ahora está, gracias a Dios, en condicións de licitar o primeiro tramo na parte de León. Menos mal. Pero vostedes non a licitaron, nin fixeron o proxecto, nin o validaron. E está licitado, e é certo que leva retrasos, tamén xa lle digo eu, a variante este de Monforte, por exemplo. Está en redacción. Con retraso, sí, pero licitou este goberno, non foron vostedes. Mire, o AVE agora sí chegará a Lugo. Sí, ríase o que queira, porque a AVE sabe que hai varias velocidades. Non só son todos os aves de 300. No, vaya a Francia que non chega a esa velocidade ni locos. Vaya usted por aí. Lugo tendrá o mismo tren para chegar a Madrid que os de Vigo e os de Coruña. Fíxese vostede, o mismito, sí. Xa sei que vostede lle dá as contas, pero sabremos cando o círculo traga a ver se dá conta ou non. Non se preocupe, sabremos a ver quen ten que pedir disculpas, se vostedes ou nós. Non se preocupe. E logo, fala tamén, quedamos en as mercadorías. Oiga, pero ustedes fixeron algo por mellorar o eixo atlántico de mercancías hasta este goberno? Que o presentou outro día o ministro da Coruña, estaba presente Rueda, o felicitou. Estaba ali, E sabe vostede que o ministro actual, ese que lles gusta tanto a vostedes, que lle dixo o señor Feijóo de ganador a ganador, pero claro, habían ganado os dous, un pactou con vos e outro non puido, claro. Pois eso, de ganador a ganador, ese ministro firmou a orden de estudio para facer un novo túnel do Manzanal, que é necesario para o eixo atlántico de mercancías. Claro, usted fala, sí, solta cousas, e se as pillan al vuelo, que as pillen. Non. As perdices son outra cousa, señora Meijide. As perdices son outra cousa. Mire, no tramo galego está contratado, estáse redactando o treito entre Monforte e Covas. Non sei se o sabía, pero estáse redactando. Está contratado o treito entre Monforte e Covas de modernización desa vía para o corredor atlántico de mercancías da variante noroeste. Nós o que non facemos é mentir, home. Mire, vostedes mentiron que a ronda este, o que quixeron e máis, quixeron engañar. Veñeron aquí para ganar as eleccións, invertimos 6 millóns de euros. Era mentira, sabíano, porque non os podían invertir, que non tiñan nin ben a declaración de impacto ambiental, non tiñan o proxecto feito, non podían licitar, e viñeron aquí a mentir e a engañar as habiendas. Iso sí que engañar os pueblos, engañar a todos os lucenses. E agora teñen que empezar de cero. Hombre, con que conto me ven usted aquí? E, oiga, non se olvide unha cousa, usted un poquinho máis novo camín, pero igual se acorda, pero se non recordo eu.
Non mite aquí en Lugo, ese magnífico presidente que teñen vostedes ahora dando tumbos por Madrid, dixo que se Zapatero non facía o AVE a Lugo, facía el ca Xunta de Galicia. Aquí en Lugo. Busque vostede nas hemerotecas. Busque vostede, señora Mejide. Oye, exíjanlle ao señor Feijóo que faga ese AVE. É outra maneira de engañar, porque sabe que non tiña as competencias para facelo e que non o iba a facer. Entende? Outra mentira máis, este home é unha mentira andante. É logo que queixanse de Sánchez. Gracias a Sánchez temos a cantidad de miles de millóns de euros da Unión Europea que ustedes criticaron, por certo, cando estaba negociando, igual que fixeron con Felipe González cando foron os fondos de cohesión. Eu acordo mo señor Aznar que criticaban cando estaban en Escocia reunidos dicindo que andaba de pedigüeño. Pois menos mal, pero ahora as autonomías do PP queren que lle partan eses fondos para eles. E como fan aquí o de Galicia, dice, invertimos tanto en vivienda, non pon ni un duro, somos que vayan do Estado, dos fondos europeos que conseguiu o malo de Pedro Sánchez. Que malísimo este presidente do goberno. E encima nos dice que empatizamos con Pedro Sánchez. Home, claro, non vamos a empatizar coa mentira andante que teñen vostedes de presidente, porque non contou unha dereita, hasta que os pillaron os periodistas. Ese home, cando habían subido 40.000 os autónomos, dixo que baixaran 70.000. Pero é de verdad, a ver se se equivoca un día con unha verdad, hombre. Porque la mentira é lo de todos os días. Eso sí, cando ten algunha cuestión que non lle vai a lama e tal, todo escala, desaparece uns días. Sobre todo se coa señora Ayuso desaparece. Non dice nada, se esconde, a veces pasa o temporal e volvo a empezar con outra cosita por aí. A ver, señora Mejide, de verdad. Usted pode decir o que queira. Lógicamente só faltaría. Pero, como dice vostede, a coherencia é moi importante en política. Moi importante. Porque o resto, pois un pode facer de mago da Melín. Usted pode facer de mago da Melín. E levar a quen queira ir detrás de vostede á lagoa. Pero, se despois quedan afogados ali, non nos bota culpa os demais. É responsabilidade súa. Moitas gracias. Vamos a someter a votación a iniciativa do Grupo Popular. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 15, en contra 10, non hai abstencións, queda, por tanto, aprobada esta proposta do Grupo Popular. Pasamos agora a someter a urxencia unha declaración institucional en apoio á celebración do Día Institucional en apoio á celebración do Día Internacional do Orgullo LGTBIQA+. Así que, en primeiro lugar, votamos a urxencia. Votamos. Votos a favor 25, votos emitidos 25, a favor 25, non hai en contra nin abstencións, queda, por tanto, aprobada a urxencia. E dar conta de que os voceiros dos tres grupos chegaron a un acordo sobre un texto dunha declaración institucional con este motivo, por lo tanto, dáse por aprobada esa declaración institucional en apoio ao movimento LGTBIQA+. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 12, que toma en coñecemento da declaración de vacante por renuncia ao cargo da deputada provincial dona Carmen José López Rodríguez. Señor secretario. Tras ver o escrito presentado en data 7 de xuño de 2020 pola señora deputada provincial desta corporación, dona Carmen José López Rodríguez, membro do Grupo Provincial Popular, polo que manifesta a súa renuncia ao cargo de deputado provincial, resultando que, de conformidade co artigo 9.4 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, aprobado por Real Decreto 2568/86 do 28 de novembro, en relación co artigo 208 da Lei Electoral Xeral, a renuncia é causa de pérdida da condición de deputado provincial.
considerando que a declaración de vacante de competencia do Pleno e de conformidade coa instrucción da Xunta Electoral Central do 10 de xullo de 2003, deberá indicarse o nome da persoa que, a xuicio desa corporación, corresponde cubrir a vacante, debendo comunicarse tal evento á Xunta Electoral de Zona para os efectos de proceder a cubrir a vacante na forma prevista no artigo 208.1 da Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral. Vistos os artigos citados e informe xurídico que obra no expediente, proponse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, tomar coñecemento e aceptar a renuncia ao cargo de deputada provincial presentada por dona Carmen José López Rodríguez. Segundo, declarar a vacante producida por la renuncia ao cargo de deputada provincial de dona Carmen José López Rodríguez, correspondendo cubrir a vacante a xuicio desta corporación a don Héctor Manuel Corujo González, por ser o primeiro suplente que figura na acta da Xunta Electoral de Zona de Lugo de data 21 de xuño de 2023 e comunicalo á Xunta Electoral de Zona para a súa provisión legal. Muchas gracias. Bueno, pues tramitaremos tanto a baixa como a alta y supoño que doña Carmen pues, nos querrá decir un saúdo, supoño. Así que doña Carmen tenga a palabra. Bueno, vou intentar ser moi breve e non emocionarme porque son bastante sensible, así que tendo a nada, só decir que foi pois unha honra traballar por esta provincia, ainda que fose dende a oposición, que xa sabemos que temos moi limitada pois a posibilidade de poder facer cousas, pero que foi unha auténtica honra traballar por esta provincia, na que ademais pois creo que todos, independentemente dende oído, dende que estemos, temos que intentar traballar para poñela en valor e para facela o máis competitiva posible, agradecer a todos os deputados e deputadas, porque independentemente pois, de que ás veces pois, non compartíamos determinadas ideas, pois eu creo que ainda que hubo momentos tamén de debate, hubo momentos tamén de compañerismo, e eu quero quedarme con eso e estar agradecida a todos por eso, e por suposto, bueno, pois un agradecemento especial aos meus compañeiros do Grupo Provincial do Partido Popular, porque de verdade que foi genial formar parte deste grupo. Bueno, xa emociono, porque ademais sei que porque me acolleches desde o primeiro momento, aprendi moitísimo de todos vós e me sinto realmente afortunada de ter formado parte deste grupo provincial. Agradecer, por suposto, tamén ao gabinete, a Yolanda, a Tere, a Álvaro, a súa vocación, que sempre estivesen disponibles, axudando e traballando sempre con tanta vocación como a que podemos ter sempre os deputados. Bueno, deixo a acta de deputada por algo que tamén me fai moitísima ilusión, que é esa Dirección Territorial de Emprego, Comercio e Migración, pola que espero poder seguir traballando pola provincia e me poño ademais a vosa disposición. Quixen deixar para o final, pois, o agradecemento máis especial que, por suposto, o noso voceiro, a Antonio, que de verdade foi un auténtico placer traballar contigo este ano, que é increíble a vocación que tes de servicio e o traballo que faz e a preocupación que tes sempre por todos os compañeiros do Grupo Provincial, pola provincia e por estar sempre pendentes de todos nós e, dende logo, aprendín moitísimo tamén desa vocación e dese traballo incansable que sempre faz. E nada, poñerme a vosa disposición, como digo, dende esa Dirección Territorial da Consellería. E, por suposto, que cando veñades por Sarria, que ali sigo como voceira da oposición, que ali estou, independentemente de que, xa digo, non sempre compartísemos, bueno, pois, sempre que viñades, pois, farei de anfitriona, ainda que tamén está en Fren, pero farei de anfitriona encantada, e, bueno, a vos, como imos seguir en contacto, pero de verdade que moitísimas gracias, porque sodes un lujo e que foi genial compartir con todos vos este ano de Grupo Provincial. Muchas gracias, doña Carmen. Pues, non sei se os voceiros queren... Sí, don Antonio.
Digo por afinidade. Nada, vou ser tamén moi breve, presidente, simplemente no nome de todo o grupo agradecerlle o traballo que fixo durante este tempo, pero estabas falando, Carmen, en clave de despedida, pero isto non é despedida, é un hasta logo, que non te vas de ningún sitio, simplemente vas a traballar pola provincia desde outro punto, e eu creo que desde aquí todos che desexamos o mellor. Eu creo que non pudemos ter unha compañeira mellor de viaxe neste tempo, pero simplemente un hasta logo. Vas a estar con nós todos os días, vas nos ter que seguir aguantando agora na dirección territorial, e non teño dúbida, e pídoche tamén, que ali onde estés, pero non teño dúbida do que vas a facer, que vas a traballar, en primeiro lugar, por Sarria, estou seguro, e despois pola provincia de Lugo. Así que agradecerche o compañerismo que mostraste e que sempre estabas para todo. Así que enhoraboa polo teu novo cargo e ánimo, e a traballar por Lugo. Muchas gracias, don Antonio. Don Daniel. Sí, nada, desexarlle á compañeira do Partido Popular pois moita sorte nesta nova etapa política que vai comezar. Pedirlle, iso sí, que dentro do BNG que siga sendo crítica agora que pasa da oposición ao goberno e que mire polos intereses da xente da provincia de Lugo. Agardamos vela valente e coherente, como dixemos neste pleno. E, bueno, outro tema que hoxe non imos falar, pero, bueno, como queda a bancada do Partido Popular. Pero, bueno, eso xa teremos tempo de falalo. Moita sorte, Carmen, nesta nova etapa. Moitas gracias, don Daniel. Dona Pilar. Moi ben, pois, Carmen, falo en representación do Grupo Socialista. Lóxicamente, para nós foi un placer poder compartir as sesións plenarias contigo. Permíteme que te tutee, porque é certo que fora do que é o ámbito plenario tampouco houve demasiada relación, pero máis aló das discrepancias lóxicas entre formacións políticas diferentes, pois a relación foi cordial e iso sempre de agradecer. E como dixen, falo en representación do meu grupo, pero seguramente que nisto coincidirás con nós. Temos que lamentar profundamente a túa marcha hoxe, non porque non nos alegremos de que continúes con novas responsabilidades, que deso sí nos alegramos no ámbito persoal, pero é que como grupo político que cremos na igualdade, e eu persoalmente como muller pois debo de reivindicar a presencia femenina nesta institución, no seo deste pleno. Sin a túa presencia, hoxe o Partido Popular pois pasa a ser un grupo composto únicamente por homes, e para nós iso é algo que non nos pasa inadvertido e que nos gustaría que non sucedese así. O ámbito político no seu conxunto debe de ser exemplar para a sociedade e, por suposto, tamén en materia de igualdade, e iso por outras cuestións das que non conocemos dende fai tempo, creo que he compartido contigo con todos nós. Polo demais, agradecerche o traballo realizado, que sempre é moito, aínda que ás veces semelle que non o é, desexarche moita sorte na nova andaina, nas novas responsabilidades, e pedirche compromiso con esta provincia, que sabemos de seguro que o terás, pero que eses lazos de compromiso que se forxan nunha institución como é a provincial non se perdan nas novas responsabilidades. Así que os teus atinos serán, sen dúbida, de prosperidade para esta provincia, así que nese sentido, no sentido de acerto político, pois desexámosche un bo camiño. Muchas gracias, señora Porto. Bueno, pois eu brevemente tamén, Carmen é unha persoa que coñecín fai bastantes anos no eixo Atlántico, da que era asesora, non sei se sigue sendo, pero xa non sigue sendo. Bueno, daquela era asesora xurídica do eixo e non sabía se iba a ser compatible ou non, pero bueno, que foi nos conocemos, e a verdade é que tes máis carácter do que a mí me parecía. Sí, eu parecíme que non tiñas o carácter que tes, pero bueno, sempre un descubre facetas das persoas a medida que se vai relacionando, non? E, pois nada, noraboa por ese nomeamento, sobre todo sorte, deseache sorte na túa xestión e saúde, porque é importante, e logo repartas ben os medios que teñas, repartas ben os medios que teñas. E se me permites un chascarrillo final, é que para mí agora as fotos dos baches non van a ser o mesmo sin ti. Moita sorte e que fagas o mellor que poides por esta provincia. Vale.
sorte. Moita sorte. Moi ben, bueno, pois pasamos ao punto número 13, que é a dación de conta das resolucións de presidencia sobre o réxime de dedicación parcial dun diputado provincial. 14, dación de conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de maio de 2024. O 15, comunicacións de presidencia que non hai. E o 16 son rogos e preguntas, que hai presentados, se non teño malo dato, 2 rogos e 2 preguntas, empezando polos rogos, que son os que teño primeiro no listado. Habría un que formalizaría ou formularía don Luís Fernández Guitián. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos os presentes. A pesar de que o Grupo de Goberno Provincial, a través da Xerencia, non permitiu que deputados deste Grupo do Partido Popular visitasen as instalacións do Parque Comarcal de Bombeiros de Monforte de Lemos, temos constancia de diversas deficiencias como goteiras en distintas zonas do interior das instalacións, principalmente na zona de vehículos e nos vestiarios, ou escaseza de material e medios de traballo. Todas elas xa comunicadas polo personal ao Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento de Lugo. A vista do exposto, este grupo solicita ao Goberno Provincial que se dirixa á Presidencia e á Xerencia do Consorcio para que corrixan canto antes as deficiencias nas instalacións do Parque Comarcal de Monforte e doten de material e equipos de protección individual suficientes para desenvolver o seu traballo en condicións dignas e de seguridade. Moitas gracias, don Luís. E o segundo rogo parece que formula don Xosé María Fernández. Ten a palabra. Gracias, presidente. Moi bons días a todos e a todas. A Deputación de Lugo é responsable do mantemento e conservación das estradas provinciais para garantir a seguridade dos seus usuarios. Son moitas as vías provinciais que se atopan en mal estado, con firmes desgastados ou incluso con importantes fochancas que dificultan a circulación. Esta situación, que pode xerar riscos entre os condutores e ocupantes dos vehículos, agrávase de cara ao verán por ser época na que medra a maleza nas súas beiras, que en algúns casos ocupa parte da vía ou contribúe a reducir significativamente a visibilidade dos condutores. Os procedementos de contratación do servizo de desbroce das marxas das estradas provinciais non están resoltos na súa totalidade a comezos do verán e, ademais, unha vez adxudicados, ainda poden tardar en prestarse o servicio. Hai que lembrar tamén que a limpeza das marxas das estradas contribúe á loita contra os incendios forestais. Por elo, o Grupo Provincial Popular solicita ao Goberno Provincial que os traballos de desbroce das marxas das estradas provinciais comecen o antes posible e que o vindeiro ano se axilicen eses traballos para dispoñer xa a comezos do verán dunhas vías de titularidade da Diputación de Lugo en condicións de seguridade, ao mesmo tempo que se proxecta unha boa imaxe da nosa provincia ás persoas que nos visitan durante a época estival. Moitas gracias. Moitas gracias, don José María. Pasamos ahora ás preguntas. A primeira delas parece que a formula don José Demetrio. Ten a palabra. Moitas gracias, presidente. O polígono industrial O Pousadoiro no municipio de Ourol compónse de 3 parcelas exclusivamente. Unha delas ten unha nave en estado de abandono completo e as outras dúas, unha de 539 metros cadrados e outra de 14.330, están dispoñibles, xa que despois de sair á venta mediante o sistema de poxa pública a comezos do ano 22, quedou deserto o procedimento por non se teren presentado ofertas. A parcela máis grande, a de 14.000 metros cadrados, está actualmente ategada de árbores e vegetación, ademais de contar con rochas e penedos de gran tamaño. Non se realizaron nin as divisións nin o desmonte da parcela. Estas condicións non parecen, en principio, as axeitadas para facer atractiva a parcela para a súa venda, xa que é unha parcela moi grande e o precio resultante sería moi elevado, xa que atendendo ao prego de cláusulas administrativas particulares, o precio de poxa sería de uns 333.000 euros. A eso habría que sumar o coste do desmonte e preparación da parcela para poder ser utilizada. Estas circunstancias fan que nin as parcelas nin o polígono industrial sexa atractivo nin competitivo e, polo tanto, non contribúe ao desenvolvemento empresarial da zona.
A vista do exposto, a pregunta é a seguinte. Que accións ten previsto o Goberno provincial para reactivar o polígono industrial de O Ponsodoiro en Ourol? Muchas gracias, don Demetrio. Esta pregunta vai dar resposta a don Pablo Rivera. Ten a palabra. Con esa pregunta, pois, decir que, segundo se establece no Estatuto de Autonomía de Galicia, en termos de desenvolvemento industrial, competencia claramente da Xunta de Galicia. Por lo tanto, pues, consideramos que debe ser ela si ten algún interese en desenvolvela. Muchas gracias. Quer repreguntar? Sí, pero confírmase que a propiedade do polígono é da Diputación Provincial de Lugo, entón a Xunta non podería actuar en un polígono que non é da súa titularidade. Non temos ningún problema en se a Xunta de Galicia quere promover ese polígono en Ourol, cederlle as parcelas, igual que se fixo con outros concellos que tamén así o solicitaron. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Bueno, a segunda das preguntas. A vai formular polo Grupo Popular don José Ángel Santos, así que ten a palabra. Gracias, presidente. Carmen, a honra foi nosa terte como compañeira, que teñas moita sorte e moitos éxitos que seguro que van a ser. Respecto á pregunta, pois temos coñecemento deste grupo que varios alcaldes do Partido Popular que representan a moitos veciños e veciñas dos diferentes concellos da provincia de Lugo teñen solicitado manter reunión co presidente desta Deputación de Lugo, don José Tomé Roca, sen que ata o momento os teña recibido persoalmente. Por tanto, queremos saber cal é o motivo polo que o señor presidente non ten recibido persoalmente a eses alcaldes do PP que gobernan a metade dos concellos da provincia de Lugo. Gracias. Gracias, señor Santos. Señor Rivera. E digo eu, non se lles pode pasar por a súa cabeza en algún momento que algúns desos motivos son parecidos ou semellantes aos que pode ter a Xunta de Galicia para non atender os alcaldes socialistas por parte do presidente Rueda, cunha diferencia, que nós sí que os entendemos, salvo que non queiran ou expresamente ou voluntariamente decidan que non queiran que os atendan. Moitas gracias, señor Rivera. Quer repreguntaros? Ten a palabra. Bueno, cabe destacar que non o recibe o presidente, senón que o presidente delega a quen o recibe. E, por tanto, se no meu caso, por exemplo, quero ter unha reunión con vostede, pois solicitaríalle unha entrevista a vostede e non ao presidente como se fixo en moitos casos. Sen máis, bueno, eu creo que é unha falta de respeto, sobre todo unha deslealtade institucional por parte deste presidente non recibir e non escoitar as necesidades da metade da provincia destes veciños e veciñas. Bueno, sin duda, espero que mude desta postura discriminatoria hacia esa metade da provincia e, por tanto, bueno, eu creo que vostede posiblemente non entenda esta deslealtade porque o seu arroz político pasoulle sin ser alcalde nin presidente, por tanto, non vai a saber o que realmente significa para un alcalde non ser recibido por un presidente da Deputación Provincial. Pero, bueno, espero que mude a postura, como dixen antes o señor presidente, escoite as necesidades dos veciños e veciñas da provincia. Por tanto, volvo a repreguntar, vai seguir o presidente da Deputación de Lugo discriminando a mitad da provincia de Lugo? Gracias, señor Santos. Señor Rivera. Moito lle gusta sacar sempre a patadiña e iso que tiña por boa persona. Mira que meterse conmigo a estas alturas do pleno, que foi todo tan ben. Non perdo tempo neso. Mire, igual é unha cuestión xerárquica. Igual que vostede no seu concello, que en Friol, isto non lle Friol, non sei se deu conta, xerárquicamente pode delegar nos seus concelleiros ou quen vostede determine. Pois isto é o que pasa. O presidente, cando considera, igual que o presidente da Xunta, igual que o presidente do Goberno, igual que a presidenta da Unión Europea, delegan aquelas persoas que así o consideran. Eu sei que hai instruccións do seu voceiro de que forcen esta situación para montar o número, a parafernalia, non o recibe el presidente. Pero eu creo que, home, eu xa sei que non son tan guapo como o presidente, a miña compañera Pilar, pois ao mellor un pouquiño máis guapa que el si que é, pero somos educados, somos xente que levamos moitos anos aquí, e, bueno, pois dentro de non haber sido alcalde ou presidente, pois con educación e con respeto que vostede non ten, tratamos os alcaldes con educación. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. José Ángel Santos, como decía Felipe González, sin acritud. Eso de discriminación non. Porque isto dicían cas carreteras e resulta que era ao revés. Habíamos invertido tanto ou máis nas estradas donde goberna o PP que as estradas donde gobernan os outros grupos de goberno. Así que non digan eso porque non é verdad. Non é verdad. E
cada un ten as súas agendas. E eu na xunta teño pedido a veces que un conselleiro e me derivan a un director general. E non pasa nada, non cae San Caetano. Pois o mesmo pasa no resto da vida pública. Así que discriminación non. Que podes alargar unha... Pois sí, como en outros casos e outras situacións, pero a mi discriminación non lle podo aceptar. Bueno, pois como todo foi de maravilla, e deseándolle toda a suerte do mundo a doña Carmen José na nova ocupación no nomeamento que acaba de ter, pois levantamos a sesión. Moitas gracias.